Bueno, bos días a todos e a todas. Da comezo o pleno ordinario do 23 de 3 de 2015. Primeiro punto da orde do día, aprobación do borrador de ata da sesión ordinaria do 2 de 3 de 2015. Alguna intervención? Vale. Señora Bienpica, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos. Aprovecho el punto de aprobación del acta anterior para que, como cuestión de orden, solicitar que a partir de ahora se cumpla el derecho a votar la urgencia de las mociones y que no se den por aprobadas por asentimiento, como es costumbre por el alcalde presidente, pues así lo contempla el reglamento orgánico del Pleno y es un derecho de participación democrática. Es decir, que ahora en adelante se voten expresamente la urgencia de las mociones y no se dé por asentida unilateralmente por usted, ya que en ocasiones ese asentimiento se ha dado por hecho cuando, en el caso de realizar correctamente la votación, esta persona que les habla votaría en contra de la urgencia. En muchos otros aspectos, las votaciones se realizan a mano alzada y con el recuento de todas las votaciones, porque en este caso siempre se vulnera ese derecho. El señor presidente ha dado por hecho esa urgencia y ese asentimiento de manera tan rápida que solo nos queda el derecho de réplica en el turno de palabra en la propia moción. Explico esta situación ya que si materialmente no existe esa urgencia, se podría anular ese acuerdo posteriormente. De ahí la vital importancia de cumplir con rigor y respeto el reglamento vigente. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias por tereno en conta, de verdad que non son consciente de esa cuestión. Pues se lo agradezco. Se fora consciente non faría, non? Ben, pois pasamos a... Bueno, damos por aprobada a ata anterior, sin ningún problema. Teño que levantar a man os portavoces? Non. Se ninguén di que non, está aprobada por unanimidade. E pasamos ao punto número 2, Economía e Facenda, recoñecemento extrajudicial de créditos de diversas minutas notariais por servizos prestados no ano 2014. Señor secretario, ten a palabra. Bos días. O presente asunto na Comisión Informativa de Facenda celebrado o presente mes ditaminouse favorablemente por unanimidade de todos os seus membros. Moitas grazas. Alguna intervención? Se non hai intervención, somete o punto de votación. Voto... sí, señora Val, ten a palabra. Sí, simplemente justificar nuestro voto a favor, como ya hicimos en la Comisión de Economía y Facenda, porque justamente esta figura está creada para estos casos excepcionales. Son unas facturas, unas minutas de notaría que están con fecha de 16 de diciembre y entregadas en el registro del Concello en enero. Por lo tanto, es justamente la figura de reconocimiento de deuda, es la filosofía para la que está creada y nada que ver de cuando este gobierno del señor Lores facturaba hasta 10 millones de euros por esta modalidad. Entonces, bueno, pues justificar un poco. Moitas grazas, señora Val. Alguna intervención? Non hai, polo tanto, sométese o punto de votación. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 3, urbanismo, aprobación da ordenanza municipal reguladora do informe de avaliación dos edificios do Concello de Pontevedra. O señor secretario ten a palabra. Sí, a Comisión Informativa de Urbanismo e Medio Ambiente, na súa sesión da 18 deste mes, ditaminou favorablemente a estimación parcial das alegacións presentadas e a aprobación definitiva nos termos da proposta. Moitas grazas. Alguna intervención? Señor Louro, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Estamos afrontando os últimos pasos para a aprobación da ordenancia de inspección e avaliación de edificios, con a esperada votación de todos os grupos daríamos por cumplido unha tarea e por cumplido tamén un compromiso. Hai que recordar que a ordenanza foi aprobada inicialmente polo Pleno do pasado mes de decembro, que esta ordenanza foi dictaminada na Comisión de Urbanismo extraordinaria que se celebrou nos pasados días no Concello de Pontevedra e, polo tanto, dictaminou o texto definitivo e, ademais, foi aprobado por unanimidade dos tres grupos.
E, como decía antes, esperamos que o pleno de hoxe proceda á aprobación definitiva e a ordenanza entrará en vigor unha vez publicada nos boletíns oficiais. Eu estou satisfeito no sentido de que é unha ordenanza aprobada por unanimidade por todos os grupos, que é unha ordenanza moi falada, moi consensuada, moi acordada entre os sectores profesionales e na exposición pública recibimos algunhas alegacións que foron asumidas en parte provintes dos colexios provinciais de enxeñeiros e de aparelladores que presentaron distintas suxestións. Facendo historia, hai que decir e hai que recordar que esta ordenanza tiñamos redactada xa fai bastantes meses, pero que a aparición de algúns cambios legislativos de carácter sustancial alterou definitivamente esa redacción e hubo que introducir os aspectos relativos á accesibilidade e á eficiencia enerxética en todas as revisións. Para terminar, este texto que hoxe sometemos a consideración do Pleno da Corporación adáptase perfectamente á Lei de Rehabilitación, Rexeneración e Renovación Urbanas do pasado 26 de xuño, lei coñecida en círculos administrativos como a Lei das 3Rs, e tamén se adapta ás recomendacións feitas pola Federación Española de Municipios e Provincias. É unha ordenanza prudente, por tanto, que busca minimizar as cargas e as obrigas dos propietarios dos inmuebles e formalmente está organizada en 5 capítulos, 20 artigos, 3 disposicións adicionais, unha transitoria, unha derogatoria, 2 derradeiras e un anexo. Créase un rexistro municipal para o seguimento de todo isto e as inspeccións serán de carácter visual, pero os técnicos que as realicen poderán ordenar probas complementarias en caso necesario, se resulta insuficiente coa inspección visual. A non realización da inspección e falta de presentación dos resultados diante do rexistro municipal dará lugar á apertura dun procedimento de disciplina urbanística. Esperemos que non faga falta chegar aí. Somos conscientes e sabedores de que os propietarios dos inmuebles son os primeiros en asegurar os seus inmuebles, son os primeiros en evitar de que causen dificultades e causen problemas e estamos convencidos tamén de que esta ordenanza vai contribuir a elo. Nada máis e moitas gracias, señor alcalde. Moitas grazas, señor Louro. Alguna intervención? Señor Aguilar, ten a palabra. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todos. El motivo de esta exposición es menor y rápida, en el sentido de justificar el por qué el Partido Popular va a apoyar la aprobación de esta ordenanza que venimos demandando y venido demandando desde hace varios años, en el sentido que entendemos que puede evitar y debe evitar una serie de circunstancias que se han producido en algunas edificaciones que han podido producir desgracias, que gracias a una serie de circunstancias no se han producido, pero que sin embargo hemos tenido ejemplos en la Plaza de la Verdura de esta capital y también hemos tenido otros ejemplos con hundimiento de una cubierta y parte de bajo cubiertas de unos edificios en Estivela. Sin olvidarnos que hace no pocos años también hubo una desgracia de tipo material en la calle César Güente. Esta ordenanza debe ir en esa línea. Nosotros hemos felicitado al Grupo Socialista que la ha puesto en marcha. Lo único que le hemos demandado es su lentitud, que es una de sus obligaciones, era gestionar y buscar plazos para esto resolverlo en el menor tiempo posible. El tiempo creo que hemos perdido un año, ese año no es recuperable, pero bueno, el caso que aquí está, nosotros la hemos venido apoyando, lo volvemos a apoyar ahora,
pero tenemos algo que entendemos que queda un poco coja. Y en ese sentido de que la mayoría de las edificaciones que tienen que pasar por esta evaluación son edificios que se encuentran en el casco histórico de la ciudad, edificios que en muchos casos son de propietario único y, por lo tanto, de un coste asumible por solo una persona o por lo menos una familia. Esto supone que este tipo de inspecciones no son sencillas, aunque en general son de tipo visual, pero en algunos casos, como bien apuntaba usted, señor Louro, tienen que ser acompañadas por algún ensayo. Esto puede presumir o puede suponer unos incrementos de coste y, por lo tanto, no era malo, o yo diría que sería bueno y sería oportuno, y además sería una buena gestión por parte de este ayuntamiento, llevar un estudio económico con ánimo de buscar unas subvenciones, unas líneas de crédito para aquellas personas que, por sus características de tipo económico o de carácter, de ubicación, de características del edificio, necesiten para poder llevar a efectos estos estudios. Todo ello nuestro grupo lo va a apoyar, lo ha venido apoyando. Solo insistimos en algo que ya habíamos apuntado, que estas subvenciones o ayudas económicas serían muy importantes tener resueltas y organizadas. Muchas gracias. Buenos días. Muchas gracias, señor Aguilar. ¿Alguna intervención? Señora Bienpica, tenga la palabra. Gracias, señor alcalde. Adelantar mi voto favorable también para una ordenanza que ya existe en otras ciudades y que lo único que va a hacer es evitar posibles problemas en el futuro. Gracias. Muchas gracias. Sometemos o punto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Ben, pasamos ao seguinte punto, que son mocións urxentes. Hai dúas mocións urxentes. Unha moción sobre ou contra a privatización do servizo público que prestan os rexistros civís. Seguindo a indicación da señora Bienpica, sometemos a consideración a urxencia. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade a urxencia e ten a palabra o señor García Legísima. Sí. Unha cuestión de orden, perdón. Sí. Temporalmente creo que se presentou antes a moción do Non son consciente deso. do PP. Non están na orden do día as mocións. Eu como queiras, igual. Podemos comprobar o rexistro de entrada. Sí que posiblemente que se presentou antes a Pois se quere tratar outra antes, se trata outra antes, non hai inconveniente ningún. A outra moción que había era unha moción do Partido Popular sobre o destino do superávit 2014 para usalo en obras de saneamento e abastecemento. Volvemos a someter a moción a votación, a urxencia, perdón. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor, apróbase por unanimidade. E ten a palabra o señor Moreira. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Ben, na actualidade, miles de veciños de Pontevedra seguen sen contar cun servizo público básico como é o servizo de saneamento e abastecemento de auga. Mesmo veciños que viven a 2 km do centro de Pontevedra seguen sen este servicio, como é o caso dos veciños de Mourente, do Pazo. 16 anos do goberno do actual alcalde non mudaron esta situación. Isto fixo que se incrementara aínda máis a brecha existente entre cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. Ben, o goberno do Concello de Pontevedra segue fuxindo da obriga legal de prestar este servicio, unha obriga que ven establecida por a Lei de Bases de Regulación Local, de Réxime Local, e se argumenta sempre a carencia de recursos no Concello de Pontevedra para poder acometer os proxectos integrais que fan falta en numerosos núcleos nas nosas parroquias en Pontevedra. Mesmo veciños que os están aquí presentes, cando legitimamente reclamaron non un luxo, non unha obra faraónica, senón un servicio básico como é o do alcantarillado, a resposta que recibiron era que iso custaba máis de 1 millón de euros e que o Concello non tiña cartos para iso.
Hai uns días, é público e notorio que o Concelleiro de Facenda anunciou un superávit nas contas municipais o pasado ano de 2.360.000 euros. Ben, o Consello de Ministros do 21 de febreiro do 2014 aprobou a medida que permite a utilización do superávit remanente de tesourería positivo das entidades locais pola cal os concellos poderán destinar os seus excedentes orzamentarios a investimentos financeiramente sostibles. Os parámetros que definen estes investimentos foron recollidos no Real Decreto Lei 2/2014, publicado no BOE de 22 de febreiro de 2014, no que as define como, por exemplo, saneamento, abastecemento e distribución de aguas, recollida, eliminación e tratamento de residuos, alumeado público, protección e mellora do medio ambiente. Por tanto, é certo que, segundo indica o Goberno, existen máis de 2 millóns de euros de superávit, son 2 millóns de euros dispoñibles, e existe unha necesidade de moitos veciños de Pontevedra que o Concello non afrontaba porque decía que non tiña cartos para iso, creo que o problema está subsanado, porque existindo a posibilidade legal de adicar estes recursos a cartos a un servicio básico, nós creemos acaído destinar íntegramente este superávit de máis de 2 millóns de euros do exercicio das contas municipais de 2014 para dotar do servicio básico de abastecemento e saneamento aos núcleos do rural que todavía carecen del. Neste mesmo sentido, este grupo municipal, cando se debateron os presupostos deste ano 2015, propuso que o 50% dos cartos destinados a inversión se destinaran a obras de saneamento e alcantarillado. Foi desestimada esta petición do Grupo Popular, cos votos en contra do BNG e do Partido Socialista, pero desde o Partido Popular, unha vez máis, pode que seamos cansinos, pero unha vez máis volvemos a insistir en que hai que igualar os veciños de Pontevedra nos servicios básicos. Non pode ser que sigan existindo veciños de Pontevedra de primeira e veciños de Pontevedra de segunda, como os que estamos aquí no patio de butacas. Por lo tanto, existindo máis de 2 millóns de euros nas arcas do Concello resultado dunha suposta boa xestión do ano pasado, si é certo que existen estes 2 millóns de euros, creo que o máis acaído é que se destinen íntegramente a dotar de saneamento os veciños do rural e, por tanto, habería que acometer a redacción dos proxectos e licitar as obras. Por tanto, esta é a nosa proposta da que agardamos o voto favorable dos membros do BNG e do Partido Socialista. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora Bienpica, ten a palabra. Veo que con mi voto no cuenta, pero bueno, aún así voy a exponer mis motivos. Desconozco la cantidad exacta de investimento que requieren estas intervenciones de saneamiento y abastecimiento en el rural, pero ¿qué sentido tiene que el Concello tenga un superávit de 2 millones de euros? Se trata de que el dinero llegue a la gente, a los ciudadanos de Pontevedra, con el objetivo final de mejorar la vida de todos los ciudadanos, también los del rural. Lo lógico sería buscar el déficit cero, pero si hay superávit hay que reinvertir ese dinero. Un superávit constituye una gestión ineficiente de los fondos públicos, ya que nos encontramos en una situación en la que el Concello a muchos vecinos no ha llegado aún ese investimento. Me parece correcto, por tanto, reinvertir esta cantidad en las zonas rurales que lo necesiten, insistiendo en la gravedad de no dotar con servicios básicos a todos estos vecinos afectados. Por eso adelanto mi voto a favor. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Bienpica. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días. Bueno, estamos ante unha típica moción das que ven presentando ao longo de todo este mandato do Partido Popular, na que se trata de eximir de toda responsabilidade a outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia, e se trata ao mesmo tempo de criminalizar o Concello de Pontevedra de todos os males do mundo mundial. Esta é unha moción que está construída cos 3 ingredientes básicos do Partido Popular: imprecisións, manipulacións e, sobre todo, partidismo, moito partidismo, non? O que non hai nela ni o máis mínimo interés por arranxar os temas de Pontevedra. Vostedes siguen a poñer por diante os intereses do seu partido por enriba dos intereses dos cidadáns de Pontevedra, non? Vayan aprendendo, porque senón van a levar ustedes unha deriva, se me permiten hoxe decir, unha deriva moi andaluz. Vostedes manipulan, señor Moreira, e a manipulación
vai dende os argumentos de fondo hasta a propia forma. Mire, os dirixentes do Partido Popular, chámese superdelegado, jefe territorial, conselleiros e compañía, xa teñen por norma vir a Pontevedra a inaugurar obras acompañados dos concelleiros do Partido Popular. Algo que era impensable co anterior goberno da Xunta de Galicia, porque a máis mínima delicadeza institucional fai que cando se inauguran obras no Concello de Pontevedra, alo menos estea presente a máxima autoridade do Concello, que é o señor alcalde, cousa da que vostedes se suelen olvidar. Lamentablemente para vostedes, poucas obras se inauguran en Pontevedra, non? E lamentablemente tamén para os veciños de Pontevedra. E moito menos poucas obras visitan ustedes no rural. Sencillamente porque non as teñen, porque non fan nada, nin teñen previsión de telas. E lamentablemente tamén porque esos estudios aos que vostedes son tan acostumbrados non se inauguran. Se se inauguraran estudios, estarían ustedes inaugurando estudios todos os días. Hai poucos días, o presidente do Partido Popular de Galicia e presidente da Xunta de Galicia acudiu a Pontevedra, non acudiu aquí porque isto está moi sucio e está cheo de gérmenes, entón buscaron outro sitio para facelo, e para presentar os candidatos, entre outros para presentar a vostede como candidato á alcaldía de Pontevedra. E según as informacións que se publicaron sobre o que se dixo nese acto, dixo que se tiña feito en Pontevedra un investimento de 26 millóns de euros no saneamento do rural. Eso dixo o presidente do Partido Popular de Galicia. É un dato falso. E é unha vergonza que o presidente do Partido Popular de Galicia da Xunta minta. Porque 26 millóns de euros eran o compromiso que a Xunta de Galicia tiña acordado co Concello de Pontevedra mediante un protocolo que firmou un conselleiro do goberno bipartito co Concello de Pontevedra, pero que nin se aproxima á inversión feita polo PP en Pontevedra cando chegou a gobernar. Este convenio se traduxo este protocolo se traduxo nun convenio primeiro de 4 millóns de euros, que xa foi un feito histórico, porque foi o primeiro convenio de saneamento do rural entre a Xunta e o Concello. E posteriormente, en outro segundo convenio de 10 millóns de euros. Hai que lembrar que destes convenios o 70% financiaba a Xunta e o 30% o Concello de Pontevedra. Por lo tanto, o investimento real da Xunta é inferior a 10 millóns de euros. Esa é a realidade. E non contamos as baixas que houbo nas adxudicacións, porque entonces estaríamos por debaixo dos 10 millóns de euros no investimento que fixo a Xunta de Galicia no saneamento de Pontevedra. Pero que non quede a cousa. A Xunta de Galicia, a Xunta do Partido Popular, do partido que vostede representa, está a incumprir o convenio para o saneamento do rural porque unha das obras máis importantes era o saneamento do río dos Gafos, que leva metido no caixón de Augas de Galicia dende o ano 2010. Supostamente iban a estudiar unha cousa que vostedes chamaron as dinámicas do río. E despois de anos de estudios, eso que tan acostumbrados están a facer vostedes, nos sorprenderon cunha ocurrencia, e era que había que facer unha especie de piscinas para a depuración a través de plantas. Eran plantas silvestres, nenúfares e lirios. Bueno, máis que lirios debían ser delirios, porque, claro, bastou dicirlles que o Val de Tomeza é unha zona que se inunda para que se deran conta, fíjese vostede, despois de tantos estudios, de que as piscinas eran inviables. E, polo tanto, volvemos ao punto de partida, e o colector do Gafos sigue perdido no limbo. Polo tanto, son vostedes uns irresponsables e a veces exercen esa irresponsabilidade con tanta dedicación que incluso consiguen superarse. O Partido Socialista leva moito tempo traballando polo saneamento do rural de Pontevedra.
Por esta corporación desfilaron compañeiros antes que nós, que dixeron feito unha boa parte do traballo para dotar os veciños de servicios básicos. E é de xusticia recordar aquí a compañeiros como José Manuel Valcárcel ou Celia Alonso, que fixeron que moitas casas do rural poidan estar hoxe conectadas ao saneamento, incluso algunhas con abastecemento de auga. Por tanto, se alguén se preocupou do saneamento do rural, fomos os socialistas, tanto dende o Concello como dende o Goberno da Xunta de Galicia. Pero claro, os resultados electorales foron os que foron xustos ou foron inxustos, pero hoxe as competencias nesa materia xa non son dos concelleiros socialistas. E as nosas prioridades hai que telas claras. Para nós, o tema de saneamento sigue sendo unha prioridade. Pero decía que o esforzo económico da Xunta de Galicia en materia de saneamento foi moi escaso. Esos 26 millóns de euros que dice o seu presidente son virtuais. A realidade, señor Moreira, señores do Partido Popular, é que a Xunta lle debe cartos a Pontevedra. E sería bo que vostedes presentasen tamén aquí unha moción exixíndolle ao presidente da Xunta e á conselleira, por exemplo, que investira en Pontevedra a recaudación do canon de saneamento. Porque seguro que desa forma a rede de saneamento do término municipal de Pontevedra estaría completamente acabada. Vexamos. Datos. A Xunta de Galicia recauda dos pontevedreses todos os anos 4 millóns de euros en concepto de canon de saneamento e coeficiente de vertido. Este é un imposto finalista, non ten unha distribución territorial, pero é un imposto finalista. E, por tanto, tería toda a lógica do mundo que vostedes, que gobernan a Xunta de Galicia, e que tan preocupados están polo saneamento do rural en Pontevedra, interviran diante dos seus compañeiros para que esos 4 millóns de euros, aos que hai que sumar 1 millón máis que paga a empresa ENCE, en total 5 millóns de euros ao ano, fosen investidos en Pontevedra para o saneamento do rural. Fíjense vostedes que probablemente con esa inversión en 2 anos tiñamos todo rematado. Todo rematado. E veñen ustedes aquí a decirnos a nós que invistamos o superávit do Concello de Pontevedra cando vostedes non se preocupan de que os seus compañeiros en Santiago invistan o que recaudan dos veciños de Pontevedra. 4 millóns de euros ao ano. Por lo tanto, mentres o PP en Santiago sigue encargando estudios dilatorios, trae mocións que son papel mollado a este pleno, escapa das súas responsabilidades, a Unión Europea volve a amenazar ao goberno español con sancións por incumprimento dos plazos para o saneamento da ría de Pontevedra. E as mariscadoras poñen o dedo na llaga cando señalan a súa incompetencia. Son tan incompetentes que cortan sin avisar a depuradora de placeres para arreglar uns danos no emisario submarino, uns danos que se estaban producindo dende hacía 6 meses. E nin tiveron axilidade para facer unha reparación de menos de 100.000 euros no tubo co que camuflan o vergonzante vertido desa depuradora que non funciona. Por lo tanto, que é o que está ocurrindo? O que está ocurrindo é que a Xunta de Galicia non está investindo na ría de Pontevedra, pero sí está invirtindo na ría de Vigo. Fíjense por onde. Unha ría que non está declarada zona sensible pola Unión Europea, pero onde sí están investindo. Ali en Vigo, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, está axudando a construir unha macrodepuradora que costa 300 millóns de euros. 300 millóns de euros. Pero, en cambio, a Xunta de Galicia e o Partido Popular non teñen cartos para cumplir os seus compromisos con Pontevedra firmados nun protocolo e os que lle falta por firmar un convenio que vostedes se negan a firmar. Por lo tanto,
De que vimos a falar aquí? Vimos a falar do superávit do Concello de Pontevedra ou dos seus incumplimientos como responsables do goberno da Xunta de Galicia? Vimos aquí a tapar as miserias do Partido Popular de Galicia que se nega a firmar un convenio de saneamento que ten comprometido. É deso do que vimos a falar aquí? Porque entonces falemos. Vimos a falar do que se fai cos cartos do canon do saneamento? Porque si deso tamén falemos. Pero, ollo, non culpen o Concello de Pontevedra do que é unha responsabilidade de todos. Non nos culpen deso. Cúlpense tamén vostedes, na parte que lles toca, que é moito maior. Claro, vostede di, invistamos os cartos no saneamento do rural. Podería ser, claro. Pero, e por que non en servicios sociales? Por que non en servicios sociales? Pregunto eu. Ou por que non en mellorar a educación pública, que tamén fai falla? Por que non? Ou por que non para, non sei, para mellorar outras cosas en Pontevedra? Fíjese, é tan inoportuna a súa moción, é tan oportunista, que vai incluso en contra dos seus propios plantexamentos, señor Moreira. Usted énchese a boca a criticar constantemente o nivel de desemprego que hai en Pontevedra. Énchese a boca. E a min tamén, E a min tamén. O que pasa é que nós somos un poquinho máis correntes que vostedes. Vostedes culpan ao Concello de Pontevedra de que en Pontevedra haxa un nivel de desemprego enorme, pero cando temos un superávit, vostede non se preocupa de pedir que se incrementen os cartos para un plan de emprego. A que estamos xogando? A que, depende de onde sopla o vento, hoxe apoio unha cousa, mañán apoio outra, hoxe pido cartos para unha cousa, mañán pido cartos para outra. Home, hai que ser un pouco coherente. Se vostede realmente cree, como creo eu, que o paro e o desemprego é o primeiro problema que ten Pontevedra, home, sea coherente cos seus plantexamentos. Non veña aquí a facer, se me permite, de mamporreiro do seu propio partido en Galicia, non? Eu supoño que irán ustedes a contarlle a xente os malvados que somos no Concello de Pontevedra. Porque vostedes teñen unha concepción do rural que probablemente sea máis propio do século XIX que do século XXI. Nos, o que lle decimos, sábenno perfectamente os veciños do rural. Se alguén se preocupou nos últimos 20 anos, 24 anos, dende cando gobernaban vostedes ata cando gobernamos nós, se alguén se preocupou do saneamento do rural, fomos única e exclusivamente os socialistas. E as probas están aí. E chegamos hasta onde poidemos, hasta onde nos deixou a Xunta do Partido Popular. Se vostedes cumplisen cos seus acordos, o saneamento de Pontevedra hoxe estaría, se non rematado, moito máis avanzado. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, procuraremos ser un pouquiño máis breves porque o asunto está, creemos que bastante claro, pero bueno, algunhas cousas habrá que decir. Vamos a ver, en estes momentos no Concello de Pontevedra máis ou menos o 80% dos veciños rural teñen saneamento, teñen posibilidades de conectarse ao saneamento. No ano 99, cando chegamos nós, cero, exactamente cero. Bueno, reconocerán, cando menos, que se ten avanzado moitísimo e en estes momentos pódese dicir, sin temor a ningún exageración, que quitando o Concello da Coruña, que é todo urbano, pois en estes momentos Pontevedra ten o mellor sistema de saneamento que existe en calquera cidade de Galicia. Ahora, dámonos por conformes con eso? Evidentemente non, porque o noso obxectivo, a nosa preocupación é intentar que todos os veciños teñan posibilidades de conectarse ao saneamento. Ben, no caso concreto que se citou aquí, porque a moción é xenérica, pois resulta que xa está aprobado neste pleno unha moción para dotar de saneamento ás casas, ás vivendas que non de Mourente, incluso de Bora, e que incluso está dotado de cartos no orzamento. Nunha modificación de crédito que se fixo e hai máis cartos no orzamento. Temos toda a vontade de facelo e de facelo canto antes. Cal é o problema? Creo que é coñecido, non?
aquí aprobouse que agardemos pola a aportación da Xunta, pero incluso sin eso, as obras que vai facer a 541 o Ministerio de Fomento, pois estánse retrasando. En contra do que o señor Moreira se atreveu a decir de que iban a empezar no 2014. En contra do que o señor Moreira se atreveu a decir que iban a empezar no 2014. Non se preocupen os veciños que polo Concello non vai quedar. Polo Concello non vai quedar. Poden estar total e absolutamente seguros de que polo Concello non vai quedar. Polo tanto, un asunto que está enfocado, que sabemos todos onde está o problema, que o problema é que a obra do Ministerio de Fomento, aparte de ser moi escasa e bastante defectuosa, que incluso está tendo oposición e alegacións dos propios veciños, pois, mentre non se entra na recta final, pois o Concello non pode abordar o saneamento. Bueno, pois está claro, non? Está claro. Aquí o único que se columpiu foi o señor Moreira que dixo que as obras ian empezar no 2014 e deso nada. Nos vamos ao ritmo que temos que ir. Estás elaborando o proxecto, estáse facendo para, no momento en que se poida acometer as obras, acometelas. Creo que non hai ningunha novedade. Non hai ningunha novedade. Ben, eu supoño que a rebufo do acto que tuveron os xoves, pois tamén, en fin, ten militantes activos que resulta que veñen hoxe ao pleno os veciños, que benvidos todos os saúdos, pero que o asunto está aí, está clarísimo, e nós non temos ningunha dúbida de que isto se vai facer en canto estamos traballando para eso. Pode dicir, se quere, pode dicir que o proxecto xa está prácticamente ultimados, se vai exactamente a 995.000 euros, estamos traballando nisso, hai cartas no orzamento, hai cartas na modificación, e estamos para arrancar cando o Ministerio de Fomento e a Xunta, como se aprobou por unanimidade neste pleno, pois se faga, boten a andar. Non sei onde está o problema, non hai que aproveitar para non intentar axitar algúns veciños, pero, hombre, unha manipulación tan burda, que aprobamos aquí, non somos serios, cando se aproba algo, executámolo. Estamos executando, acompasando o ritmo co proxecto do Ministerio de Fomento, non inventando que o Ministerio de Fomento xo tiña, non estamos atrasando porque iban a empezar as obras, non, pois non empezaron. Non empezaron para nada, nin van a empezar en meses. Non se preocupe, o Concello vai a cumplir, neste caso, vai a cumplir. Entón, claro, as cousas feitas así, pois dan, como tamén vai a cumplir, en intentar chegar ao 100%. Vamos avanzando continuamente. Digo, pasamos neste goberno de 0 veciños do rural que se podían conectar a saneamento a 80. E seguiremos hasta o 100. Pero hai veces que non é vontade do Concello. Por exemplo, en Lérez, por pasar un topo pola 550, o Ministerio de Fomento non estuvo parado 4 anos. O poder conectaron as casas. Ou en Alba, co tren, non estuvo parado non sei canto tempo, ao final pasouse, non? Ao final logrouse pasar e está o problema resolto. En este caso, non podemos meternos na estrada de Fomento a menos cando eles abran a obra. É que non nos deixa. Entón, vamos a sincronizar a obra, que é o que estamos traballando. Entón, non é un pouquiño malo de entender a moción, a menos que sexa para intentar non axitar o que está perfectamente claro e enfocado. Despois, os erros que se cometen xa na moción e no que se di son absolutamente extraordinarios. Houve un avance de liquidación que eran 2,36 millóns, pero a liquidación xa está aprobada e realmente o superávit son 4,8 millóns. A definitiva. Claro, 4.813.000 euros. Pero son cuestións técnicas, hombre. Entón, hai que escoitar que o superávit se dedique, pero se dedica o superávit pasa o teito de gasto. Sería estenderse nunha profusión que non ten ningún sentido. Entón, cal é a cuestión? O saneamento vamos a facelo. Agora, o que sorprende moitísimo, imagínense ao revés, imagínense por un momento. Mire, nós en estes momentos como goberno probablemente tuveramos necesidade de facer unha modificación de crédito. Xa os vexo
poñéndose a saltar polas esquinas dicindo en período preelectoral, como fai unha modificación de crédito? A ver, entonces, oiga, si o Ministerio de Fomento non vai empezar a obra hasta despois das eleccións, que presa ten? A ver, que presa ten? Oiga, se quere traemos unha modificación de crédito. Temos 11,4 millóns de remanentes, dos cuales 4,8 son de superávit e o resto, pois, técnicamente chamase de outra maneira. Pero, ao fin e a cabo, temos 11,4 millóns de remanentes. Traemos unha modificación de crédito ao próximo pleno cos 11,4 millóns. Xa os vexo saltando polas paredes dicindo A ver, é difícil, Son a veces moi difíciles de entender. É máis, tuvemos que escoitar aquí, no pasado pleno, ou no pasado ano, e no anterior, de que éramos o único concello que non adicamos o superávit para amortizar débeda. E agora queren, ustedes defendían que fora para amortizar débeda, agora xa non, despois que sí, despois que non. De verdad, son un pouquiño malos de entender. Ben, en todo caso, non ten ningún sentido en estes momentos aprobar esta moción, pero quede claro, porque xa hai unha aprobada, con respecto ao saneamento destas persoas que están hoxe aquí para executalo, executarase cando o Ministerio de Fomento e a Xunta fagan o que aprobamos todos no pleno, creo que vale hai que deixar de engañar a xente. Dicir que a obra de fomento ia empezar no 2014, entonces nós non apuramos suficiente para facela a tempo, verdad? Porque entonces era unha cousa do Concello, pasividade. Falso, claro, o Ministerio de Fomento tiña que expoñer ao público, xa sabíamos, e entonces incluso houve quen, algún portador de veciños que entonces éramos o terror no Concello porque non facíamos, porque lle creu, e lle contou unha mentira. Que é terrible tamén que vostede, como portador do PP, o seu propio partido, lle conte unhas batallas que non son certas. E o poñan os pés dos cabalos. O poñan os pés dos cabalos, porque esa información de que a obra empezaba no 2014, supoño que ia pasaría no seu partido. E como había unha exposición pública, a expropiación é radicalmente imposible. Evidentemente non empezou e o Ministerio de Fomento non depende para nada do Concello. O Concello sí depende do Ministerio de Fomento. Ben, podíamos entender que o tema daría para eso e para moito máis, pero creo que está clarísimo. Que estén tranquilos, veciños, que se alguén lle vai cumprir co saneamento e vai impulsar, vai ser o Concello. Está aprobado en pleno, por unanimidade, e vamos a intentar facelo o antes posible. Ora, se dependemos de Fomento ou dependemos da Xunta que non queren, teñen os seus plazos, os seus ritmos. Por certo, a obra do Ministerio de Fomento que tiña que estar feita no 2011, según o convenio asinado co Ministerio de Fomento. Tiña que estar feita no 2011. Estamos no 2015, non vai empezar no 2015. E non podemos empezar a meter o saneamento ou agua, que aí nesa zona tamén parcialmente supoño que irá agua, é porque non empezou a obra. Entonces, todas as administracións teñen as súas dificultades para executar as obras, pero neste caso, botarlle a culpa ao Concello, de verdad que é un pouquiño exagerado. É un pouquiño exagerado. Xa sabemos que neste período preelectoral parece que vale todo, se dan uns argumentacións que non teñen pés en cabeza e se intenta, verdad, que haxa algún militante activo que aparte de convencido en contra do que está escrito, está aprobado, está acordado, está nos papéis, está nas exposicións públicas, pero non vale todo. E non se preocupen que se o Concello de Pontevedra ten o máximo interés en sacar ese proxecto adiante e sacareo en canto poida. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosquera. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Mire, eu non falo ahora porque sea período electoral. Eu levo 7 anos falando de saneamento. Non me escoitaría vostede falar de poucas cousas máis. Saneamento. Somos cansinos co tema do saneamento, recoñezo. Pero levo 7 anos falando de saneamento. Había período electoral ou fora de período electoral. Táchame de manipulación. Eu lle digo, estes veciños que están aquí non teñen saneamento. Estou manipulando? Digo a cara que estou manipulando, dígalles que están equivocados, que sí que teñen saneamento, pero ao mellor non se dan conta de que o teñen. Me estou inventando eu isto. Vaya vostede ali a Mourente, por poñer un exemplo, pero podo falar de Verducido, de Cerponzóns,
de sitios nos que non hai saneamento. Debería vostede visitar as parroquias de Pontevedra. Efectivamente, eu falo tamén moi ben dun exconcelleiro, do señor Valcárcel. Moito mellor iría o Partido Socialista se aí estuvera o señor Valcárcel. Desde logo non sería mellor a todos, porque vostede é un completo inútil en materia de saneamento. Non fixo nada polo saneamento de Pontevedra. Eu non estou manipulando nada, a realidade é tangible, e o pode comprobar vostede. E se non pase un día no verán cerca da casa destes veciños, saberá como cheira as fosas sépticas rebosando ali nas cunetas na carretera nacional. Esa é a realidade. Por lo tanto, vostedes din que están a favor do saneamento, sí, pero que os 2 millóns de euros, bueno, ahora di aquí o señor Mosquera casi 5 millóns, irán para outras cousas menos para o alcantarillado. Pero estamos moi preocupados por o alcantarillado. Preocupadísimos, pero nin un peso para o alcantarillado. Mire, os veciños xa non se creen as trolas que contan vostedes. Saben perfectamente quen é o responsable de acometer o servicio de saneamento. Se houbera aí fora unha oficina con un cargo público que fora eu son o responsable de saneamento, iríamos a esa ventanilla a pedirlo. Pero resulta que o responsable de botar saneamento e alcantarillado é o Concello, non só en Pontevedra, en toda España. Porque o di unha lei que rise para toda España. E todos os alcaldes de toda España cumplen a súa función. En Pontevedra non. Pontevedra non. Pontevedra a culpa é da Unión Europea ou non sei de quen máis. Vostedes cobran os recibos que teñen saneamento, cobran bastante ben, cobran unha recollida de lixo, pero desde logo os servicios os mínimos posibles. E se hai 2 ou 5 millóns de euros de remanente de superávit, irán para calquera cousa, pero para saneamento non. Pero a vostedes lles preocupa moito o saneamento. Moitísimo. E ao mellor, incluso por riba, parece que a culpa é do partido que está na oposición, o que non goberna. Ainda somos os responsables, nós. Hai que escoitar, carai. 16 anos gobernando con este alcalde e a culpa o ten o Partido Popular, que non manejou os presupostos municipales porque non goberna en Pontevedra. Creo que xa está ben, non, de tomarlle o pelo a xente. Eu non teño que contarlles o malvados que son no goberno, xa o están vendo eles. Xa o están vendo. Que levan vostedes 16 anos gobernando. E o problema que tiñen estes veciños hai 16 anos sigue no tendo 16 anos despois. A mellor estou manipulando, corríxame, igual estou equivocado en algo. Eu quero dicirlles que esta é a realidade. Estes veciños son veciños que teñen unha preocupación especial, unha preocupación increíble que en pleno século XXI estean a carecer dun servicio básico como é o servicio de saneamento de aguas residuais. Ao mellor estou manipulando, non me dou conta. E os do Pazo, que a moción é unha moción genérica, pero se xa que están aquí, e vostedes falaron deles, están condenados a seguir dependendo a día de hoxe de fosas sépticas e pozos negros que, aparte dun problema que lo supón para a salubridade pública, posto que o problema non está na depuradora, senón o que vostedes mandan para a depuradora e os ríos e a ría. Pois, aparte de todo iso, isto tamén conleva que teñan que soportar, como acabo de decir, cheiros, porque as filtracións mesmo chegan ás cunetas da carretera nacional. E tamén podemos falar de máis sitios, os veciños de Carabelos e de Eirós, que teñen os mesmos problemas. E tamén a veciña parroquia de Bora, hai diversos lugares que a día de hoxe siguen sen contar con este servicio de saneamento. Estou me referir aos veciños de Leirados e tamén de parte dos veciños da Corbal e do Teso. E mentres estes veciños de Bora non hai que esquecer que teñen enviado tamén unha carta ao señor alcalde de Pontevedra reclamando a súa inclusión na rede de saneamento e a data actual non teñen recibido resposta algunha. Nos últimos convenios, porque incluso a Xunta se prestou a darlles cartos para que vostedes cumpriran coas súas competencias, vostedes nunca puseron como prioridades o lugar de Pazo de Mourente, nin o de Bora. A Xunta daballe cartos e dígame usted onde quere invertir. Vostedes fixeron un listado, nin Verducido, nin Mourente, nin Bora. Esta é a realidade, está aí o listado para velo. Ahora apelan á obra de fomento. Claro, a obra de fomento, decían os veciños. Non se pode facer porque hai unha obra que ten que facer fomento mentre non a faga nada. Eu preocupeime pola obra de fomento. Non tiña que facelo eu, tiña que facelo o alcalde de Pontevedra, salir do despacho, ir a fomento e preguntar como está ese proxecto. Non o fixo, tuvo que ser o da oposición, que non goberna, pero tuvo que facelo o da oposición. Preguntar por ese proxecto, empezouse a mover o proxecto, díxenlle que iba a salir no boletín oficial, saliu no boletín oficial e díxenlle que se era posible se licitaría no ano 2014. Claro que non contábamos con que houbera algún veciño que se presentara a formular alegacións, supoño que para dilatar un pouco máis o proxecto, curiosamente. Cando unha obra que en teoría debería favorecer e debería facerse o máis rápido posible, pois, bueno, alguén quiso formular alegacións para dilatar un pouco máis a aprobación do proxecto, pero iso non será responsable o Partido Popular, digo eu.
E logo resulta que un día me chaman os veciños e me dicen: Jacobo, pero que é que a obra do Ministerio de Fomento non vai tocar o subsolo. E dixen, claro, que xa a prova clara e palpable de que unha obra non ten nada que ver coa outra, de que a obra de introducción de soterramento das tuberías para o alcantarillado se podía facer previamente. Esa obra non teña nada que ver. Alguén engañou os veciños aquí, que lles dixo a excusa de que había que esperar pola obra de fomento. Pois a obra de fomento non ten nada que ver, porque a obra de fomento é unha obra en superficie. Pero, bueno, pouco a pouco, os veciños van destapando quen anda contando aquí as mentiras no Concello de Pontevedra. E se están os aquí, está claro porque xa non se creen as trolas do goberno, señor Mosquera. Señor Mosquera, vostede estaba na oposición no ano 95 ou 99, quero recordar. Vostede debería, ou non traballaba, non estudiaba, pero creo que vostede debería saber que moitas obras se fixeron de saneamento, de introducción de saneamento, moitas delas perdidas, porque vostedes deixaron as tuberías enterradas sin conectar e o co paso do tempo, coas inundacións, se estragaron todas, pero se fixeron moitísimas cousas. Non nos faga parvos porque a historia está aí para vela, señor Mosquera. E vostedes levan 16 anos aquí, e os vellos problemas siguen sin resolverse. Está claro que os vellos políticos non van resolver os vellos problemas. Tratan vostedes de decir que a culpa non é de vostedes, que de outras administracións. O ano pasado trouxemos aquí unha moción, trataron de darlle a volta cunha emenda, nos, por respeto aos veciños, aprobamos igual, pero nesa moción se mandaba facer un proxecto, que eu saiba non está. Ahora me dice vostede que casi está, levamos co casi está 16 anos, non? Pero a min hai un ano xa me dicían que no Concello xa dixeron que estaba o proxecto. Ahora dice vostede que casi está. O sea, cando estaba mentindo antes ou agora, señor Mosquera? Cando estaba mentindo? E a competencia é perfectamente, é claramente municipal, non porque o diga eu, sino porque di a Lei de Base de Réximen Local, que é competencia dos concellos establecer o servicio de abastecemento de agua, o servicio de abastecemento domiciliario e depuración de aguas e alcantarillado. Isto é unha competencia municipal, o que está claro que vostedes agora mesmo teñen fondos propios, ao menos 2 millóns de euros, agora nos din que 5, pero está claro que teñen fondos propios para empezar a facer proxectos e a cometer obras. Xa lle digo, pidolle aquí porque vostedes son os responsables, se non iría a outro sitio a pedirlo, pero o responsable é o Concello. Por se non é suficiente, o convenio que se firmara co Fomento establecía claramente, iso o firmaron vostedes, decía que os proxectos serán redactados, financiados, licitados e dirixidos polo Concello de Pontevedra. Que máis queren? Se hasta recoñeceron vostedes que era competencia súa, o recoñeceron o convenio firmado co Fomento, pero ahora mesmo parece que non queren acometer esa responsabilidade. Eu, polo tanto, pidolles o apoio a esta moción porque os veciños xa non poden aguantar máis, os están aquí unha parte dos veciños de Pontevedra, pero na situación deles hai moitísimos máis, en moitísimas parroquias de Pontevedra, e pido o apoio de toda a corporación, evidentemente, non quero excluir a ninguén, pero especialmente aos membros do goberno, que son os que se negan a poñerlle alcantarillado. Polo tanto, pidolles o apoio, sé que de verdad lles preocupa o alcantarillado dos veciños de Pontevedra, e comprómen se a mellor eu estou manipulando algo, porque o mellor é que non estou manipulando nada. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora Bienpica, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. En la exposición, el señor Tino Fernández, me gustaría preguntarle una cosa. ¿Qué culpa tiene esta gente que está aquí, que tiene un problema real, que a sus casas no llega esa conexión para poder tener saneamiento? ¿Qué culpa tienen ellos de todos los argumentos que ha soltado antes? Hay un problema, es real, habrá que atajarlo, y yo creo que nadie quiere beneficiarse de esta situación. O sea, es que no hay bueno, pues gente que pueda decir que saca algo a cambio de esto. Es simplemente un problema real que habrá que resolver. Para eso estamos aquí, para eso lo debatimos. Ha citado a Valcárcel y a Celia Alonso. ¿Y ustedes por qué no hacen algo por el saneamiento en Pontevedra? Creo que la gente se sentiría realmente orgullosos de haberles votado y que sigan representándolos. No entendemos esa postura. Tiene la oportunidad de votar a favor. Se trata de un servicio básico, tiene que ser prioritario por el Concello. El señor Mosquera lo acaba de afirmar, el 80% tiene esa posibilidad. Ese 20% tiene que ser prioritario. Sé que
que hablando se entiende la gente, sé que así lo harán. Si efectivamente hay una modificación de crédito para ese servicio, intente hacerla cuanto antes. No sirve echar la culpa a Fomento, no sirve echar la culpa a la Xunta, es un servicio básico, tendrán que hacer todos los trámites que se les exige para que esa obra se lleve a cabo, y no me pueden decir que hay una obra de Fomento que tenía que estar hecha en el 2011, porque entonces estamos perdidos. ¿Cuánto tiempo más van a esperar? Sé que escucharán esta moción, sé que la tendrán en cuenta, aunque ahora no se les permita votar a favor, pero creo que es algo prioritario en el que, insisto, no hay vencedores ni vencidos, simplemente es un derecho totalmente reclamable y que tendrán que atender. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Bienpica. Señor Fernández, tiene la palabra. Bueno, a ver, casi comenzando por o final, señor Moreira. Falou vostede de que o Partido Popular foi o que iniciou o proceso de saneamento no rural. Supoño que estás referindo vostede a aquel famoso Plan Pomal. Non sei, xa non me acordo ni que significaban as siglas aquelas de Plan Pomal, pero eran uns cartos que viñan de Europa para, entre outras cousas, para saneamento, non? E é certo que houve un alcalde en Pontevedra do Partido Popular que solicitou esos cartos, non? E tamén é certo que se fixo con eles semellante chapuza. Vostede non o recordará, porque o mellor era moi xoven, eu xa son un poquinho máis entrado en anos. Semellante chapuza que, por exemplo, na zona de Mourente houbo partes enteiras da obra executada que se foron ao río. Outras que foron barridas polas riadas do 2005 porque non valían para nada. Outras que se colocaron na orilla do Lérez, na marxe dereita do río do Lérez, vulnerando calquera normativa medioambiental. Este que lle fala denunciou, non? Anos despois deuse máis razón e houve que quitalo, porque era unha auténtica barbaridade e que ademais non valía para nada. Para que valeu todo aquilo? Valeu para tirar os cartos e para facer uns folletos moi bonitos que se vendían polas parroquias, que vendía a xente do Partido Popular polas parroquias dicindo xa va a desatar o saneamento, e que foron mentira, porque daquelo que se fixo se aproveitou moi pouco, pero moi pouco, si se refire vostede ao Plan Pomal, porque antes de eso, durante todo o tempo que gobernaron os seus compañeiros de partido, nin se preocuparon. Logo chegaron outros gobernos que sí se preocuparon. Di vostede que non manipula. Bueno, cada un conta da feira según lle vai nela. Eu digo que sí. E lle digo por que manipula. Lle digo porque acaso non é certo que a Xunta de Galicia asinou un protocolo por un importe de 26 millóns de euros para financiar o saneamento de Pontevedra? Eso vostede non lo di. Acaso non é certo que se firmaron 2 convenios por un importe de 14 millóns e que falta por firmar un terceiro convenio que o Partido Popular que goberna a Xunta de Galicia se nega a firmar? Acaso non é certo? Ou se cree que nós non queremos firmar ese convenio? Claro que queremos firmalo, pero a Xunta négase a firmalo. E iso tamén é certo. Por lo tanto, cando se din medias verdades, se está manipulando. A lo menos esa é a visión que teño eu. Vostede creo que visita pouco ou coñece pouco o rural de Pontevedra e non se dá conta do que cambiou nos últimos tempos. Cando vostedes deixaron de gobernar en Pontevedra no ano 1999, o saneamento do rural de Pontevedra era inexistente. Pero non é que fora inexistente, é que nin había nin previsión de facelo. E pouco a pouco se fixo. E é certo que os que empuxamos por eso fomos os socialistas. E no mandato pasado
Se fixeron moitas obras polos concelleiros socialistas, pero agora os resultados electorales foron os que foron. E nós non temos esa responsabilidade, o cual non quere decir que non nos preocupe. Vostede cree que pode chegar aquí e sacar rendimento político de calquera cousa, e a mellor é certo, a mellor é certo. Eu creo que non. Eu creo que a coherencia é o mellor valor. E cando se é coherente, tarde ou temprano, a xente acaba por confiar nun. Cando se é incoherente, máis temprano que tarde, a xente acaba por desconfiar dun. E vostede é un maestro da incoherencia, non só polo que se lle dixen antes, sino porque vostede tamén se olvida de outra cousa que non di, e é que vostede é parlamentario autonómico. Vostede está no Parlamento Autonómico. Cantas propostas fixo vostede no Parlamento Autonómico para impulsar a firma do convenio de saneamento entre a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra? Cantas propostas impulsou vostede? Isto mismo que nos fai aquí, de traer aquí unha moción, fixo vostede no Parlamento Autonómico? Falou vostede coa conselleira do ramo? Tuvo unha parte co presidente da Xunta para ver se lle sobran algúns cartiños dos que non inviste en Vigo e veñen para aquí? Canto deso fixo, señor Moreira? Bueno, veremos se o vai a facer, porque é moi sencillo. Eu xa lle digo, o Partido Socialista no Parlamento de Galicia vai a presentar unha proposta para que a Xunta de Galicia, o Goberno da Xunta, asine con carácter inmediato o convenio que falta para acabar co saneamento da ría de Pontevedra. Vamos a ver o que vota vostede. Vamos a ver o que vota vostede no Parlamento de Galicia. E así vamos a ver quen é coherente e quen é incoherente. Quen é coherente e quen é incoherente. Porque claro, vostede di, iso é unha competencia dos concellos. Pois claro que sí. Pois claro que sí. Pero tamén do resto das administracións. Ou acaso a Xunta de Galicia non está axudando a facer saneamentos en algúns concellos? Por exemplo, Marín. Acaso a Xunta de Galicia non está financiando o saneamento de concellos? Por que non en Pontevedra? Porque non somos do mesmo color político? Ao mellor é eso. Eso é ser non incoherente, eso é ser moito peor todavía. Moito peor. Vostede ten unha oportunidade única e é chegar ao Parlamento de Galicia e, dende a súa maioría, convencer ao resto dos seus compañeiros para que voten unha moción proposta ou como se chame, para asinar ese convenio que falta. E todos están felices. E todos están felices. Entón, non fale vostede de manipulación, de incoherencia, nin de outras cousas. Porque se alguén co saneamento do rural foi coherente ao longo da súa trayectoria política, neste Concello foi o Partido Socialista. E así seguiremos. Nos voten ou non nos voten. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Non me resisto a contar un feito que foi público e notorio e que tivo moita relevancia neste pleno. Este Concello tiña redactado o proxecto, licitado e axudicado a un saneamento nun lugar de Tomeza. Resulta que un activo militante do PP da zona primeiro convenceu a un para que dixera que iba a deixar pasar o tubo, confirmou que sí, e despois que se volvera contra, que se volvera atrás. E despois resultou que foron Aguas de Galicia a que non dera un permiso que en principio verbalmente dixera que era automático para cruzar o río Pintos. Ben, evidentemente a obra pois quedou atrancada. E resulta que eses mesmos militantes do PP traían a xente ao pleno, os mesmos que non lle deixaban ter saneamento, para protestar porque non tiñan saneamento. Evidentemente, en canto lle pasou a fuga, en canto a autorización, arreglouse o asunto e os veciños tuveron o seu saneamento. Despois dun espolio público, ir ao Valedor do Pobo, bueno, de todo, verdad? Ben, pasar os tubos é unha competencia municipal, evidentemente, pero a veces non é tan fácil. E podo poñer un exemplo. Fernández Ladreda, fixen ustedes, Fernández Ladreda, a esquina entre Fernández Ladreda e Avenida de Vigo.
Se se acordan, había continuamente anegacións e encharques ali. Bueno, o Concello propuxe a Fomento, cando vía a lei de Fomento, 1000 solucións e ningunha valeu. Ningunha. Hubo que agardar a que pasara a vial municipal para poder resolver o problema que está resolto hoxe. Vale, e podía contar o do Nodo Pino, por exemplo, pasar o saneamento, pasar a agua cara a Salcedo, que hasta que fixo obras Fomento aí non hubo maneira que deixara pasar. O de Lérez contei antes, é o que queira. Vale, entonces, dígame algún caso en que o Ministerio de Fomento, ou incluso a COTOP, deixara pasar o saneamento por unha obra, por unha estrada que fora deles, a menos que poñendo unhas condicións imposibles, e que en realidad deixara pasar. E a resposta é ninguna. Ninguna. E podo contar un detalle, por exemplo, mire, diante de San Amaro, que os veciños de Mourento coñecerán, resulta que dounos autorización a conselleira, no seu momento, e chegou, en canto dimiteu, acabou a conselleira, chegou un expediente porque colocáramos unha arqueta na vía. Bueno, isto é como funciona. Entonces, vamos a ver, repito, se hai algunha posibilidade, e hai nas todas, de facer o saneamento, será cando Fomento abra a obra, e o Concello vai responder e vai facer a obra. É que non podemos facelo antes. Está claro. Entonces, non, porque pon unhas condicións que é imposible, non permite poñer unha arqueta na calzada, non permite poñer non sei que, non permite tal, se hai que cruzar ten que ser con topo que é imposible pasar. O sea, non hai maneira, non hai ningún caso en que se fixera. Ali non ten beirarrúas suficientemente amplias para pasalo en todo o traxecto, o sea, non pode ser. Vale, pois entonces, esa é a situación. Esa é a situación. Ahora ben, eu xa sei como funcionan estas dinámicas, pero de todas maneiras tamén lle digo unha cousa, aquí podemos prometer o que queiramos. Os únicos que nos comprometemos, e cando comprometemos o cumplimos a facelo, somos nós. Porque ustedes agora piden esta moción, pero que levan pedido para aquí, para lá, para colá, non chegan nin os 11 millóns, nin os 50, nin os 100. E tamén quero dicir aos veciños, porque se ganan ustedes, probablemente non se faga esa obra. Porque ten tantos compromisos noutros lados, non é tanto promesa que probablemente non se faga. Nós si vamos a facer, e sábeno, porque sempre que podemos as facemos, O sea, que quede claro. Votamos a favor da moción e vamos a facelo. E sempre que dicimos, ora, non nos pida que fagamos algo que non se pode facer. Ora está aí. Fomento xa ten un proxecto en marcha. Nós tamén. Bueno, é que querer confundir. Tiñamos un estudo, non o proxecto. Tiñamos un estudo previo, ora está o proxecto. Vale? Non hai nada raro. Sempre dixemos o mismo. Vamos a afrontar esa obra. Cando poidamos. Cando se den as condicións para facelo. Vale? E claro, entonces queda moi bonito dicir, non, é que agora, é que é prioritario. Bueno, e agora se metemos os cartos e este ano o Fomento non empeza a obra, que perdémolos outra vez. Vamos a superávit outra vez. E depois criticamos o superávit. A ver, seamos un pouquiño serios. Hai unha moción aprobada que para nós é lei e vamos a cumplila estritamente e cando se poida vaise a cometer esa obra. Vale? O resto é intentar fazer estes tejemanejes, estes barullos que non teñen ningún sentido. Non teñen absolutamente ningún sentido. Eu creo que o asunto está suficientemente claro. Evidentemente, cando se intenta o que é a xestión, a complicación da xestión, porque pode alguén non entender, non entenderon os veciños de Alba ou outros, que Fomento, o Ferrocarriles, non deixaban pasar un topo. Estuveron 5 anos sin saneamento, que estuvo expostos porque non deixaba pasar. Pois non deixaba pasar. Entón, que facemos? A ver, que facemos? Poñemos un bombeo aéreo 10 metros por riba da vía? Que facemos? Claro, entón, hai que agardar a que se den as circunstancias. E normalmente as aproveitamos. É unha última cousa. Este goberno, de maneira constante en todos os mandatos, está metendo moitos cartos en saneamento e a veces nin pode executalos, nin pode executalos, por culpa destas incidencias. Bueno, pois con todas estas complicacións pasamos a ter 0 veciños que se poden conectar a pasar do 80%. Ben, garantía de que en pouco tempo, e vencendo estas dificultades que a veces son enormes, pois prácticamente vai estar o 100%, que é o noso obxectivo, o noso compromiso, e os feitos nos remitimos. Aí está o avance que houbo. En este caso, tamén vai avanzar en canto se poida. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosquera.
Señor Moreira, para rematar. Gracias, señor presidente. Bueno, eso de que a moción a lei depende que moción sexa, non? Porque que hai mocións aprobadas por maioría do Concello que vostedes, vamos, as deron por non existentes. Sabe perfectamente que hai moción que lles obliga a presentar un plan xeral no prazo dun ano, pasou o plazo e vostedes non presentaron un plan xeral. Hai unha moción que lle obligou ao alcalde a mediar no conflito de legalidade e púsose de perfil. E outra mención que lles obligou a traer aquí un programa para homenaxear a Figueira Valverde, que vai ser o Día das Letras Galegas o próximo mes de maio, e seguimos esperando. Por tanto, a moción a lei segundo o soplovento, señor Mosquera. Mire, eu o que vexo e o que ven os veciños do rural é que no centro de Pontevedra sí que están facendo obras de saneamento. O vimos aí na Plaza de Galicia, no Gorgullón, na Avenida de Vigo. Aí hai obras de saneamento, pero no centro. Por que non no rural? Porque a excusa que se daba aos veciños do rural é que non hai cartos. Pero para facelo no centro hai cartos. A ver, como nos aclaramos? Ahora, din vostedes que teñen xa non 2,3, senón casi 5 millóns de euros, que nos acaba de dicir ahora pola mañá. Pois mire, máis fácil o poño, xa. Xa non lle obligo a meter todo o superávit, senón solamente a mitad do superávit. Sobranlle outros 2,4,5 millóns de euros para facer o que lle dé a gana. Pedimos o 50% de inversións para este ano que foran destinadas a saneamento. Nada. E logo nos din que lles preocupa moito o saneamento e que o van facer. Pero, señor Mosquera, necesitan outros 16 anos? Sinto, pero non van ter outros 16 anos. En 16 anos non cumpliron con estes veciños ni con outros moitos de parroquias de Pontevedra. Hai un ano, o problema, con respecto aos veciños do Pazo, o problema era que Fomento tiña que facer unha obra. Agora o problema é que ao mellor Fomento non lle dá autorización. Non se preocupe, deme vostede o papel no que Fomento lle pon pegas que me encargo eu de falar con Fomento, se ese é o problema. Non se preocupe que non vai haber problemas para que vostede cumpla cun servicio básico. O que pasa é que vostede primeiro daba unha excusa, como lle destapamos que a obra de Fomento non era unha excusa, quedou vostede en evidencia, ora busca outra. O caso non facelo. O caso non facelo. Por lo tanto, nós o que lle pedimos, e este é o texto da moción, é que doten os veciños do rural pois polo menos cos 2,3 millóns de euros que teñen de superávit, que os destinen a saneamento. Elisan vostedes donde, pero destinen a saneamento. Porque senón seguirá habendo Cidadáns de primeira e Cidadáns de segunda. Estes veciños non están exixindo ningunha obra faraónica, están exixindo un servicio básico que outros veciños de Pontevedra teñen. Creo que hai que igualar a todos os veciños nos servizos básicos e logo, se queren, fagan as obras faraónicas que queran, pero polo menos os servizos mínimos creo que no século XXI temos todos os veciños de Pontevedra dereito a telo. En todo caso, non se preocupe que nós sí que temos un claro compromiso de que imos a dedicar prioridade aos servizos básicos e entre eles o saneamento. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción do Partido Popular. 14. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 11. Rexéitase por maioría. Pasamos ao seguinte punto, que a moción anterior, que xa sometemos tamén a urxencia, que é sobre a privatización dos registros civis. Señor García Legísima, ten a palabra. Bo día a todos e todas, gracias. Esta moción que traemos hoxe aquí, o que tratamos é de facernos eco da preocupación que veñen mostrando durante os últimos tempos os funcionarios de xustiza e tamén os distintos forzas sindicais e algunha asociación. E concretamente, nese sentido, estiveron o pasado xoves no Concello de Pontevedra. De aí, pois, a urxencia de presentar esta moción atendendo a súa petición. O Rexistro Civil veñen funcionando dunha maneira razonable dende nos últimos tempos. Foron criados, curiosamente, no 1870 ou defendidos, cando menos nas Cortes, por unha persoa ilustre, vencellada a Pontevedra durante anos, como foi Montero Ríos. Curiosamente, quen pretende facelos desaparecer como servicio público, pois tamén é unha persoa que se di vencellada a Pontevedra, que é o actual presidente do goberno. O primeiro paso para a desaparición do
registros civis. Como servicio público foi pois, un ministro que parece que desde no Partido Popular o votan moito de menos, como era o señor Gallardón. E aquela lei do 20/2011, no que respecta ao registro civil, pois parece que estaba dormida un tempo de vacacións, a vacatio leyes. Pero agora, pois, entroulles a premura en levar adiante a privatización dese servicio e sacaron o Real Decreto Lei 8/2014, pois un totum revolutum, podíamos decir, de máis de 170 páxinas, ou 170 páxinas, e que dedica 5 disposicións adicionais para facer ese tratamento do registro civil e, sobre todo, a quen lle transferir, digámoslo así, todas as actividades relacionadas cos asentamentos que había no registro civil. E iso, pois, pasou, decidiron así, nesas disposicións adicionales, pasalas ao registro mercantil. Como sabemos, en Pontevedra hai 2, no resto de Galicia, na provincia de Pontevedra estamos a referir. E esos son os que van levar a cabo todo que asientos e a expedición de certificacións, etc., que veñen facendo, xa digo, dunha maneira razonable, así como as queixas abondosas, as queixas polo funcionamento deficiente de xusticia, que son abondosas, non era así dos registros civis. E creemos que esa xestión que se lle vai encargar aos registros mercantiles, pois, o que fai é de todo negativo, porque privatiza un servicio público, ata data é gratuito, e a pesar de que na disposición adicional se di que vai a seguir sendo, pois isto é difícil de creer, e se non é dunha maneira ou doutra, pois eso custará cartos, porque por moito que teñan a condición de funcionarios ou registradores da propiedade e do servicio mercantil, pois teñen os empleados que pagar e cobran uns aranceles e de algún lado vai sair ese diñeiro para pagarles ese traballo que van a levar a cabo. Sin esquecer pois, a concentración que se leva a cabo na provincia, concretamente en Pontevedra en 2, a pesar de que se fale das ventaxas informáticas, pois o certo é que, por exemplo, para un veciño de Vila de Cruces ou de Lalín, pois ese servicio non cabe dúda que se encarecerá e será un atranco levar adiante todas as xestións que levas. Pois por eso creemos que debe seguir de vacacións indefinidamente a Lei 20/2011 no tocante á materia do registro civil e instar tamén ao Goberno para a supresión ou derrogación desas disposicións adicionais do 19 ou 24 e da disposición final do Real Decreto que comentamos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor García Legísima. Señora Benpica, vai intervir neste punto. Gracias, señor alcalde. Bueno, efectivamente, en el artículo 117 de la Constitución española determina en el punto 3 que los tribunales tienen competencia exclusiva en el ejercicio de la potestad jurisdiccional, permitiendo en su punto 4 que a mayores puedan ejercer otras funciones en garantía de cualquier derecho. Así lo determina la ley. Este supuesto es el relativo al registro civil, puesto que es una función no jurisdiccional que se ha atribuido por la ley a los juzgados, porque esta materia, la del Estado civil, está vinculada a múltiples facetas básicas de las personas: nacionalidad, Estado civil, tutela, etc. Por ello, aunque en principio por ley es posible la desvinculación de la gestión del registro civil con los juzgados, sí que creemos que no está del todo justificada o explicada este cambio, ya que hasta ahora esta gestión ha funcionado razonablemente bien, con el componente añadido de la gratuidad. Ahora el modelo que se propone deja muchas dudas. La retirada de la gestión judicial del Estado civil y atribución a los registros no supondrá un coste para los ciudadanos. Esta gestión de los registros parece que inevitablemente sí tendrá un sobrecoste para el administrado, que en gestiones básicas como obtener un libro de familia o inscribir una sentencia de divorcio o nombramiento de un tutor hará
cosas que ahora eran gratuitas. Este cambio puede que aleje a los ciudadanos de los lugares donde se gestione el registro. Hasta ahora, partiendo del mapa judicial desde los propios juzgados de paz, se podía acceder al registro. En nuestro caso, en zonas del rural, puede ser relevante para gestiones relacionadas en supuestos concretos como las pensiones de viudedad. A mayores, el registro civil hace unos años que se ha ido informatizando con una enorme inversión, por lo que ponerlo ahora en manos privadas no es de recibo. Gracias. Muchas gracias, señora Benpica. Señor Fernández, tenga a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, falemos un pouco de política, entón. A ver, esta é unha desas chamadas reformas puntuales, non? Que ven facendo o Partido Popular, pero que en realidade son unha estrategia de desmantelamento do público para beneficiar a uns poucos. Un desmantelamento que non se corresponde ni siquiera con criterios ideolóxicos, senón con criterios puramente mercantilistas. Unha vez que se enterrou o ladrillo, a dereita económica, busca explotar calquera nicho de negocio alá donde vaya. E, por lo tanto, desmantelan a sanidade pública, desmantelan a educación pública e non se paran se teñen que desmontar tamén a xusticia. Agora tocalles aos rexistros civis, como antes lle tocou a tantas e tantas cousas. E cal é a xustificación? Pois ningunha, porque o Partido Popular cree que todo se xustifica en base á súa maioría absoluta. Cree que 184 diputados danlle dereito a legislar como queira. Non só segundo o seu programa, porque se fora segundo o seu programa, aínda habería que asumir que así foi a vontade dos cidadáns, senón que legisla incluso en contra do seu propio programa. Lembran vostedes aquilo da baixada de impostos que prometía o Partido Popular? Acabou coa subida de máis de 50 tasas e impostos. Lembran cando o señor Rajoy falaba de liñas vermellas que non cruzaría? Aquelas de que non habería recortes en sanidade e en educación. Bueno, pois agora temos miles de profesores menos na educación, miles de facultativos menos na sanidade pública, miles de camas menos nos hospitais, moitos servicios públicos privatizados, máis caros e menos eficientes. E agora, xa cando estamos nos estertores desta legislatura, agónica para os cidadáns e para as clases medias, pois agora toca o turno ao rexistro civil porque o Partido Popular anda apurado para repartir o que queda de pastel. Porque diso se trata, Aquí o que estamos falando é de repartirse un pastel e beneficiar moito, pero moito, moito, moito a uns poucos. Non hai un motivo crible, ningún motivo crible, para privatizar un servicio público que ven funcionando como un reloj. Ningún motivo. E nun servicio público onde se investiron nos últimos anos moitos millóns de euros para modernizalo. Pero claro, é que é un servicio público cercano aos cidadáns, accesible e gratuito. Me cachis, que pecados. Que se pretende agora? Pois agora se pretende alonxalo dos cidadáns, pero con toda a osadía do mundo. Se privatiza e punto, sin disimulo. Agora vaise, ou se pretende, cobrar por inscribir a vecindade civil, polo libro de familia, pola legalización anual dos libros, polo expediente de matrimonio, etcétera, etcétera, etcétera. A partir do mes de xullo, todos os trámites que fagan os cidadáns e que agora vimos realizando de xeito gratuito serán privatizados e haberá que pagar por eles. Fíxense no descontrol das propostas que fan vostedes que a día de hoxe os xuíces non saben se as bodas civis previstas para o mes de xullo van a poder celebrarse ou non. Porque non saben o que vai pasar. E estamos a finales de marzo. E máis, a partir do 15 de xullo, os expedientes matrimoniais serán tramitados polos notarios. E haberá que pagar por eles, e non vai a ser pouco. Di o ministro do ramo que os expedientes e os trámites do rexistro civil van a ser gratuitos. E minte outra vez. E faino de forma obscena. Acaso pretende facernos creer a nós
que os rexistradores van a asumir todo ese traballo de forma gratuita. Os rexistradores están autorizados a cobrar por todas as actuacións que fagan e a nós vai nos a tocar pagar. Vou expoñer un exemplo. Vigo, Rexistro Civil de Vigo, ano 2014, 55.000 trámites, todos eles gratuitos, 21.833 certificacións literais de nacemento, 3.536 de matrimonio, 12.262 de defunción, 8.043 inscripcións de nacemento, 1.277 de matrimonio, 8.075 de defuncións. Alguén cree que os rexistradores van a facer todo este traballo gratis? Por suposto que non, Isto é un auténtico pelotazo, un auténtico atentado contra a cidadanía e unha tropelía que se suma ás moitas que se veñen cometendo dende este goberno amparado nunha maioría absoluta que eles, vostedes, creen que lles dá carta blanca e que aos ciudadanos ponllo moi negro. Despois das cifras que lle acabo de relatar solo de Vigo, imaginen vostedes o volumen de negocio que se lle está transferindo aos rexistradores. E non son cousas inocuas, Falamos de certificacións de nacemento, de matrimonio, de defunción, certificacións que son necesarias para a nosa vida cotidiana e para moitos trámites que a partir de agora van a ser de pago. Pensar que todos esos trámites van a ser realizados polos rexistradores, insisto, se me permite a vulgaridade, é tanto como creer nos paxariños preñados. Bueno, para non ser repetitivos, esta non é máis que unha forma de gobernar da dereita que voulles a recordar onte lles dixeron que non era o que queren os cidadáns. Onte lles dixeron que así non poden gobernar. Escoiten o que lles está dicindo dende o sur, porque dentro de pouco se lles dirá en todo o Estado. E, polo tanto, súmense vostedes a esta iniciativa presentada hoxe aquí, que impere o sentido común e apoien esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bons días. Ben, en primeiro lugar, aceptamos a tramitación desta moción, si ben é certo que na pasada xunta de portavoces o Grupo BNG anunciou que non ia presentar ninguna moción. En todo caso, non hai ningún problema. Vamos a ver, o texto desta moción nos o votaríamos a favor, pero claro, se un empeza a analizar todo o que di aquí e compara o que din os textos legislativos, resulta que non é certo o que se di nesta moción. Se di que se vai poñer fin a un servizo público. Non é certo que se poña fin a un servizo público, seguirá sendo un servizo público, o que pasa que é máis eficiente que o que buscamos todos. Falan tamén dunha privatización da Lei 20-2011. Bueno, pois unha Lei 20-2011 que foi publicada no 22 de xullo de 2011, resulta que un vai a ver o final e dice que esta lei está asinada polo presidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, e que foi aprobada por todos os grupos do Parlamento. E resulta que hai un concello en Pontevedra, un grupo de goberno en Concello de Pontevedra que está en contra do que aprobaron todos os grupos no Parlamento de España. Fálase tamén de certas cuestións como que un servizo público gratuito deixará de selo. Claro, un vai a ver o Real Decreto Lei 8/2014 di claramente na disposición adicional 21ª que, a partir da entrada en vigor da Lei 20-2011, a prestación do servizo público que constitúe o Rexistro Civil continuará sendo gratuita, sin excepción de ningún tipo. Curiosamente, vostedes, o BNG, piden na moción que se elimine esta disposición. Eu estou en contra de que se elimine esta disposición, porque esta é a disposición que garante que seguirá sendo un servizo gratuito, que eu creo que o que buscamos todos. Por lo tanto, deberían analizar vostedes que disposicións pretenden eliminar, porque esta é crucial, o mantemento do servicio público gratuito. Logo dicen tamén cousas como que isto supoñerá un presuízo para os cidadáns que viven nos distintos concellos. Eu creo que todo o contrario. Eu digo todo o contrario con coñecemento de causa. Eu teño vivido expedientes do Rexistro Civil Central que es eternos, para tramitar unha simple inscripción dunha resolución dun país de Francia, por exemplo, que se tardou máis dun ano. Isto non pode ser.
Isto hoxe en día coa administración electrónica tense que tramitar automáticamente, telemáticamente e todo de forma moito máis áxil. E desde logo que hai unha cousa que vostedes non contan pero lle anticipo eu, que calquera certificación que se requira a un cidadán por unha administración xa non terá que ser requerida ao cidadán, porque a administración xa poderá capturala do Rexistro Civil directamente, é dicir, non se eliminarán trámites por parte dos cidadáns. E logo se queixan aquí, piden que os datos denuncian que os datos de persoas póñense en mans privadas. E que fan vostedes aquí? Acaso vostedes non dan os datos privados a empresas como Aquages ou Viacua? Non teñen os nosos datos privados? É unha empresa privada. Os datos nosos teñenos tamén Reciges, ou a empresa Cespa, Clece tamén, datos bastante protegidos e delicados de servizos sociais. Teñenos empresas privadas, non pasa nada. Para iso hai unha lei orgánica de protección de datos que hai que respectar. Por lo tanto, non entendo como vostedes denuncian que se pasen datos para empresas privadas, cousas que vostedes fan aquí no Concello de Pontevedra, que é ceder datos de particulares do Concello de Pontevedra, de veciños de Pontevedra, a empresas privadas. Me parece unha total pérdida de norte por parte do BNG a presentar esta moción con este texto, non? E o que se busca aquí é a lei que aprobou a proposta do Partido Socialista é desjudicializar os registros civiles para dotarlos de maior axilidade e seguirán sendo servizos públicos prestados por funcionarios públicos e non vai haber ninguna privatización. E o máis importante, que é o que vostedes andan dicindo, non se lle vai cobrar nada, isto vai ser un servicio gratuito, un servicio electrónico, público e gratuito. Isto que me recorda? Pois me recorda aqueles panfletos que tanto BNG como SOI enseñaban hai uns anos, dicindo, atención, a partir de tal, con Feijóo vanche cobrar por ir ao médico non sei cantos euros, por ir a urgencias non sei cantos euros. A quen lle teñen cobrado por ir ao médico da sanidade pública? A ninguén, todo mentira. E agora veñen outra vez tratando de meter medo, me parece unha falta de vergonza, non? Tratar de meter medo mentindo claramente, porque os textos legislativos están aí para velos e din claramente que serán gratuitos. A meter medo, dicen, vai haber que pagar por ir ao Rexistro Civil. Mentira. As leis non din eso, non se vai ter que pagar nada por ir ao Rexistro Civil. Seguirá sendo un servicio gratuito e creo que no que todos debemos estar de acordo é tratar de mellorar os servicios aos cidadáns. E así estiveron de acordo todos os grupos parlamentarios no Congreso dos Diputados e penso que deberíamos ser un pouco serios, non? Cando tratamos todos de racionalizar e mellorar a administración, hai que buscar entre todos puntos de consenso e, desde logo, este é un punto de consenso que non partiu dun goberno do Partido Popular, senón que partiu dun goberno do Partido Socialista, que se estableceu un período de entrada en vigor de 3 anos, e o que fixo este goberno foi de retrasalo un ano máis, porque había que implementar como se iba a desenrolar isto. Pero xa o texto da lei xa di que se iban a quitar das mans dos xulgados estas competencias do Rexistro Civil. Isto non significa de ningún modo, unha reducción de emprego público. Os xuíces, os secretarios judiciais e os funcionarios que actualmente se adican en exclusiva, porque en moitos sitios é así, ou de forma compartida a prestar este servicio, pasarán a realizar a súa actividade no ámbito da función jurisdiccional e reforzarán a Administración de Xusticia e o Ministerio se ten comprometido a manter o emprego dos funcionarios e interinos adscritos ao territorio que é da súa competencia. Estes funcionarios serán asignados a outros centros de traballo, pero seguirán sendo empregados públicos. Aquí o que se vai facer, o que se pretende facer é desjudicializar o Rexistro Civil, encomendar a súa xestión aos registradores da propiedade mercantís, e isto permitirá desenrolar unha plataforma electrónica que porá en marcha o Colexio de Registradores, o que favorecerá a tramitación electrónica de moitas xestións cotidianas, como a inscripción desde os centros sanitarios, de tal forma que cando un é pai non ten que ir días despois cos papeles ao Rexistro Civil e tramitar a inscripción, sino que xa se fará desde o propio centro sanitario. Creo que é unha boa nova, unha facilidade para axilizar a inscripción dos nacidos e moitas máis cousas. Pois as defuncións tamén se inscribirán dese xeito e haberá unha mellor coordinación entre o catastro e os registradores da propiedade. Ao final por lo menos o que se persigue é axilizar os trámites que se automatizarán e se evitará que moitos cidadáns se teñan que desplazar hasta as oficinas do rexistro e sufrir largas colas e esperas para facer valer os seus dereitos. Hai que lembrar que ao ano se expiden máis de 3 millóns de certificados e copias dende o Rexistro Civil e a interoperabilidade entre administracións que ofrecerá a nova plataforma electrónica servirá para que en torno ao 85% destas certificacións sexan innecesarias, de xeito que os cidadáns non teñan que acercarse físicamente ao rexistro para realizar os seus trámites. Por lo tanto, nós non compartimos o texto desta moción e non ímolo votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Señora Bienpica, pasa. Sí. Señor Fernández. Sí, bueno, a ver.
hai algunha xente que lee a primeira páxina dunha novela, lee a última páxina dunha novela e se cree que se sabe de que vai o libro. Pero claro, coñecendo o título e o final, pois non é difícil que se sepa de que vai o libro, non? E o señor Moreira pasa o mismo. Leu o encabezamento de lei, leu quen firmaba e dixo, ups, los malvados socialistas, ya está. Pois mire, vai a ser que non, porque mire, o que di a lei é que os registros civiles pasarían a depender das subdelegacións do goberno. É dicir, seguirían tendo carácter público. Non habería privatización. Por tanto, lea vostede a lei. Antes de nada, lea vostede a lei. Porque, home, temos culpa de moitas cousas, pero non de todas, non de todas. En segundo lugar, é imposible, despois deste amplio recorrido dos últimos casi 4 anos de mandato de Mariano Rajoy e do Partido Popular en España e de recorrido polos anos de mandato de Núñez de Feijóo en Galicia, é imposible defender hoxe seriamente que a privatización dun servicio mellora a eficiencia dese servicio. É imposible. Calquera privatización leva unha pérdida de eficiencia e de eficacia no servicio. Calquera, todas, a que vostede queira, todas. Sempre que se privatiza un servicio público, o cidadán sale perdendo. Sempre. E hai alguén que sale ganando. Sempre. Moitos os que ganaban antes co ladrillo e agora están ganando con outras cousas. Por lo tanto, teña cuidado cando dice que se busca aumentar a eficiencia dun servicio, por outras partes, moi eficiente e moi preparado. Din vostedes tamén que non se vai a cobrar nada. É dicir, home, a ver, insisto, alguén pode creer que os rexistradores van a asumir unha carga de traballo de gratis. Home, por favor. Pero vamos a ser ingenuos. Vamos a considerar que non se vai a cobrar. En todo caso, o que se dixo é que, a lo mejor, non se cobra polo primeiro trámite. Ao mellor non se cobra a inscripción do nacemento, digo eu, por poñer un exemplo. Pero e as certificacións? Todas as que hai que pedir todos os anos. E as fes de vida? Queren de verdade que van a ser gratis? Pero é que é posible que a estas alturas do século XXI alguén crea que alguén vai asumir un traballo como este sin cobrar? Home, por favor. A ver, eu creo que isto merece unha reflexión moito máis seria, señor Moreira. Vostedes están nunha deriva porque lles quedan os seus compañeros de Madrid, lle queda moi poquinho en Madrid e están repartindo o que queda de tarta e están nesa deriva. E a vostede, eu lle decía antes, vostede está máis preocupado, moito máis preocupado en ser parapeto do seu partido que en defender os intereses dos cidadáns. Eu decía antes e yo repito, e se equivoca. Se equivoca, porque a veces os partidos tamén se equivocan e hai que recoñecelo. Os partidos cando gobernan tamén se equivocan e hai que recoñecelo. E a vostede lle falta ese elemento de recoñecemento das equivocacións do seu partido. Por lo tanto, non apoiar hoxe esta moción aquí é un erro. E é un erro que evidentemente vai a ter reflexo logo cando vostede, non cando Mariano Rajoy, cando vostede teña que pasar polas urnas, este erro tamén o vai a pagar vostede. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor García Lejísima, ten a palabra. Perdón, faltaba... Sí. Disculpe, fue culpa mía, disculpe, señor alcalde. Pensé que era el turno de Vicente Lejísima. Bueno, el equipo de gobierno siempre habla de que el empleo no es de su competencia para justificar su ausencia de medidas. Este tema tampoco lo es y sí lo traen al Pleno, por más que coincidamos en su reivindicación. Privatizar órganos de gestión pública para hacerlos más caros para el contribuyente no es el camino. Por eso adelanto mi voto a favor de la moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Bienpica. Señor García Lejísima, tenga a palabra. Gracias. Realmente parece que estamos falando de cousas totalmente distintas, non do que estamos nas disposicións adicionais que vimos comentando. Pero, en todo caso, eu quero facer unha reflexión
tirado da lectura do preámbulo deste Real Decreto que vimos comentando. Parecería sensato, parecería razonable que alguén deste equipo de goberno comparase as persoas xurídicas, o tratamento dunha sociedade mercantil, co tratamento que se dá a un ser humano, que é unha persona física. Parecería razonable. Chamaríannos seguramente uns bárbaros. Pois isto está no preámbulo. E esta é a principal xustificación que dá o Goberno do Estado para pasarlle estas funcións ao rexistro mercantil. Textualmente di que os registradores da propiedade do rexistro mercantil son funcionarios especializados cunha contrastada e satisfactoria experiencia en rexistros de persoas, mesmo que sexan xurídicas, calquera cousa, mesmo que sexan xurídicas, de forma que aquelas oficinas adquirirán a condición de oficinas do rexistro civil. O sea, como teñen experiencia en inscribir sociedades, en levar todas esas cuestións relativas ás persoas xurídicas, pois os seres humanos son iguais e semellantes a unha sociedade e esa experiencia hai que aproveitala para isto. Nos parece que con isto está definido absolutamente todo. E nós o que pedimos na moción é a retirada de todas as disposicións ou derogación adicionais referidas ao rexistro mercantil. Porque comprenderá, señor Moreira, que con estas disposicións adicionais que veñen aquí está todo feito para que os rexistros civis se fagan cargo disso. Non, falta algo fundamental que é o regulamento. E o regulamento ven despois. O regulamento tramitarase tamén de unha maneira semellante, estáse a negociando neste momento. E dai, pois, é onde sairán as contrapartidas para estes registradores, para que lle sea rendible e rentable o levar a cabo este tipo de inscripcións. E non compare vostede os datos que pode levar Viacua, que nos parece unha frivolidade con todos os respectos, cos datos que están no rexistro civil. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor García Lejísima. Creo que está máis que discutido. Votos en contra da moción. Partido Popular, 10, 9. Abstencións, ninguna. E votos a favor, 15, non? Apróbase por maioría. Ben, pasamos ao seguinte punto. Que é punto número 4, coñecemento de resolucións e decretos dos órganos de goberno. Algúnha intervención? Non hai ninguna intervención. Pasamos ao punto 5, interpelación do portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular ao señor alcalde sobre a senda institucional do alcalde e membros do goberno nas viaxes realizadas con cargo a fondos públicos. Ten a palabra o señor Moreira. Gracias, señor presidente. Moi bons días. Ben, leva vostede, señor Lores, un amplio currículum de viaxes a conta do horario público que a verdade é que se incrementaron nos últimos tempos, como é público notorio. É entendible. Vostede aquí abúrrese, caese en riba Concello, pola rúa non quere andar porque lla mola recibir críticas aos veciños, leva anos en plantexar ideas novas para Pontevedra. Aquelas 1000 ideas máis das que nos falaba, das que nos anunciaba, resultaron ao final ser 1000 formas máis de pintar un cruce de Anel de la Sota. Reduciuse a iso, non? En consecuencia, cal é a mellor opción? Fuxir. E creo que dai tanta viaxe. Calquera excusa serve, mesmo un premio dunha axencia privada. Se quere, pode facer un relatorio dos viaxes que temos coñecido, do 2013 en adiante, dos de atrás non nos metemos porque serían moitos, non? Foi vostede a Graz, a Austria, a Bexa, Portugal, a Almada, La Rinconada, Bastia, Bruselas, Roma, Florencia, Torrevieja, parece unha luna de mel, Madrid, Oporto, Bilbao,
Dubai, e incluso dous compañeros seus foron a Veracruz, México. Veracruz é un lugar con nome de orquesta. Bueno, leolle algunhas das viaxes, non me quero remontar, como digo, anos anteriores, porque non nos chegaría o tempo. E son viaxes das que coñecemos a súa parte lúdica, pero, sinceramente, da que descoñecemos a súa utilidade e aproveitamento na promoción de Pontevedra, e sobre algo que deixa vostede sempre de lado, que é o establecemento de contactos a nivel institucional e comercial para atraer investimentos e proxectos xeradores de emprego para Pontevedra. O obxecto da miña interpelación non é o feito de que un alcalde faga viaxes. Eu son defensor a ultranza da labor institucional que debe manter un alcalde. Pero o que eu lle quero preguntar é precisamente iso. Cal é a labor institucional que desenrola? E para que me entenda mellor, que gañamos os veciños de Pontevedra con esas viaxes? A ver se me entende. Non? O que perdemos xa o sabemos. Por iso, o que queremos é que faga o Seiquí explicar a senda institucional mantida en cada unha desas viaxes, as reunións establecidas, os interlocutores, as iniciativas despregadas e o resultado de todos eses contactos se que existiron. E só así poderemos evaluar e valorar o retorno ou utilidade que esas viaxes poidan ter para Pontevedra. Por exemplo, na última viaxe a Dubai, que contactos previos fixo vostede co tecido económico e turístico de Pontevedra para deseñar en conxunto reunións e accións comerciais en Dubai? Que accións e proxeccións de Pontevedra fixo ali? Ante quen? Que entrevistas mantivo? Que compromisos acadou? Cal foi o plan ou a folla de ruta estratégica a desenvolver nesa viaxe? Se contou vostede coa responsable en materia de turismo? E os veciños, señor Lores, están a agardar respostas a esas preguntas. Seguir sen contestalas solamente fará máis firme ese run-run de que vostede se dedica a viaxar gratis polo mundo a conta dos veciños de Pontevedra. E eu non quero que os veciños de Pontevedra pensen iso do seu alcalde. Outra viaxe de Torrevieja, xusto o día no que vostede fora convocado no Consello de Administración do Porto de Marín representando o Concello de Pontevedra para tratar un asunto crucial, pois xusto ese día vostede marchou a Torrevieja. Que era iso tan importante que tiña que tratar en Torrevieja, máis importante que o futuro do Porto de Marín? E chama a atención como cando lle deron o premio Pablo de Tarso polo Instituto Mexicano de Evaluación renunciaron a ir polo elevado custo da viaxe e agora, hai unhas semanas, marcharon dos concelleiros a México, non sei se en vez de despedida de solteiro, despedida de concelleiro, pero o feito que marcharon a México. E agora nos din que non, que ese viaxe non costou nada. Non costou nada. É posible que non costara nada nunha cidade na que hai empresas que fan obras gratis. Isto é posible e entendible. De feito, estamos todos interesadísimos en saber cal é a fórmula de atopar iso de que se traballen gratis as empresas, de que se viaxe gratis non custe €1 ás arcas do Concello. Isto, señor Lores, a ver se me equivoco, pero xa o dixo vostede nunha entrevista en novembro de 2012 que dixe en el BNG nos hemos acomodado. Isto dixo vostede do seu propio partido. Eu que me temo que vostede se teña acomodado despois de 16 anos no sillón do Concello e, por tanto, paso a palabra para que vostede me dé a explicación ao obxecto da interpelación. Nada máis e moitas gracias. Pois moitas grazas, señor Moreira, pola interpelación. Bueno, eu teño que decir, en primeiro lugar, que vostede resulta absolutamente predecible, porque, bueno, eu creo que, ao mellor non o tome a mal, pero eu creo que me atrevería a decir que é demasiado simple, xa non só predecible, senón simple, non quere decir simplón, podría decirse. Imos a ver, eu creo que a maioría dos veciños e veciñas de Pontevedra están contentos de que a cidade teña recoñecementos e proxección exterior. Eu podo decir que estes días recibo felicitacións á esquerda, dereita, centro, bueno, de todo o espectro ideolóxico da cidade e de fora da cidade. Entón, ante esta percepción, cal é a reacción do señor Moreira? Pois a previsible, a de sempre, a remeter contra os premios e contra a proxección exterior de Pontevedra. Desde logo é triste, pero é así. E como arremete? Pois tamén de forma previsible, buscando que esta corporación se arrastre pola lama
e que callamos no ti máis ou os teus máis, ou no todo vale, e a ver quen di a burrada máis gorda ou usa argumentos máis demagóxicos. Está tratando de sustituir a confrontación de ideas e propostas polo intento, que eu entendo contraproducente e fallido, de aniquilación do adversario mediante a marrullería. Non sei se podíamos profundizar neste concepto. Bueno, pois vaise quedar coas ganas porque non lle vou a entrar no xogo que vostede pretende. E pode estar seguro de que podería entrar, pero creo que a política debe ter máis altura de miras e non converterse nun basureiro como vostede pretende. Alá vostede e o seu grupo si continúa por esa línea. Porque mire que o tería fácil, comparar coas viaxes do seu presidente provincial ou do seu presidente galego, pero non vou facer, porque sería entrar nun xogo barato de desprestixio que non leva a ningures. Ahora sí, voulle deixar clara unha cousiña, señor Moreira. Nós actuamos aforrándolle ao Concello hasta o último euro, hasta a última peseta. E facémolo por convicción, non por outra cousa. Porque así o entendemos e así entendemos a xestión pública. E con feitos, non? Voulle dar uns cuantos detalliños. Mire, no ano 99, cando eu cheguei a este Concello, había 2 coches oficiais no Concello aos que lle metían máis ou menos alrededor, teño calculado, de 70.000 kilómetros por ano. Suprimimos un deles e o outro, o único coche oficial que existe, que por certo é un Audi, e non o imos a cambiar, porque a mí me gustan os Audis. Bueno, xa lle collín cariño, despois de 16 anos. Entón entendo que é moito máis barato telo en forma o Audi, que non comprar outro coche novo e venderlle este que non quere nadie, que é o que fixo a Xunta. Estou vendo, ainda ver cando fai un balance a Xunta de todos os Audis que vendeu, cantos cartos quitou e se lle chegou para pagar o seguro dos coches novos que comprou. Pero iso é a demagoxia. Bueno, pois suprimimos un deles e o Audi este, que ten 18 anos xa, anda alrededor de 8.000 kilómetros ao ano. Neste momento ten 210. Cando eu empecé de alcalde, pois tiña, creo que 80.000, e agora ten 210. O sea, 8.000 kilómetros ao ano. A novena parte que se gastaba de kilometraje en coches oficiais no Concello de Pontevedra antes de entrar na alcaldía. Antes de que se falara do problema dos regalos aos cartos públicos, nós xa non nos aceptamos. E facémolo desde o ano 99. Eu podo asegurar as Vía Crucis, que teñen algunhas compañías que andan buscando por aquí, para lá, van de volta, van para cá, ao final acaban levando para casa, en algún caso me consta, que o levaron para casa porque non lle quería nadie. Pero vamos a falar dos desplazamentos e dos viaxes. Mire, das dúcias de desplazamentos a concellos de Portugal para expoñer o modelo de cidade, só nun ou 2 casos tivo algún coste para o Concello de Pontevedra. Os demais, a inmensa maioría, a práctica totalidade, foron de balde para o Concello. Da viaxe a México, a organización pagaba todos os gastos. E dixémolo públicamente, que pasa que o señor Moreira non quere escoitar. Senón non asistiríamos. E así foi co único concelleiro que inicialmente iba a ir, que era o señor Gómez Xunqueira, que o pagou a organización. Despois, cando a organización xa tiña pechado o orzamento, pideunos se podíamos dar unha segunda ponencia sufragando o Concello os gastos. E por este motivo se pagou o desplazamento. Do desplazamento a Dubai para recoller o premio da ONU Hábitat, que fun a recoller o premio ONU Hábitat, que eu creo que non se enterou, non fun a recoller o premio ONU Hábitat, un premio que se nos dou entre 4.500 propostas presentadas de todo o mundo e que se lle dou a Pontevedra. Bueno, sabe vostede perfectamente como se sufragaron os gastos e que o alcalde ou 2 persoas estábamos invitadas a todos os gastos. Bueno, xa o
o caso, porque falou vostede de Antequera, Antequera me invitou a directora, ou a Torrevieja, perdón, a directora xeral de tráfico, a dar unha conferencia no marco de as cidades en favor da seguridade vial, unha ponencia oficial, pagada o hotel, me lo viaxe, pola directora xeral de tráfico do Partido Popular. Chame a usted e pregunte, porque vamos, que xa é o colmo, absolutamente, dos colmos. E xa lle anuncio, ademais, que esta semana Carme da Silva e alguén máis, bastantes máis, van desplazarse, pero como me pregunta solo polos concelleiros, van a desplazarse a Puerto del Rosario para expoñer o modelo da cidade con todos os gastos pagados polo Concello de Puerto del Rosario. Porque cando os concelleiros de Puerto del Rosario veñen aquí, pagan eles. E cando imos nos alá, tamén pagan eles. Este goberno é así. Nós non gastamos, somos como a Virgen do Puño. Bueno, e tamén lle digo que o día 29 imos a ir a Málaga tamén, invitados polo Concello de Málaga. Non era Málaga. Fundación Pons, é igual. Pero vamos a Málaga. Digo eu que algo de interés debe ter Pontevedra, algún atractivo debe ter o modelo de Pontevedra, cando dúcias de concellos de Portugal, de Galicia, de España e de fora de España pagan os nosos desplazamentos ou os dos funcionarios para expor o modelo e pagan tamén por visitar Pontevedra. Vostede non lle dá visto atractivo, non lle ve polo que se comproban, pero parece que Pontevedra ten atractivo e, ademais, ten moito atractivo. Tamén lle anuncio que a Fundación Pons Seguridade Vial está moi interesada en publicar un libro sobre Pontevedra con destino ao público español e, sobre todo, ao público latinoamericano. O proceso está moi avanzado e agardamos que se publique este ano. Tamén vai vostede a remeter contra o libro do modelo urbano de Pontevedra como se fixo? Pregúntolle, porque non sei. E tamén quere meterse co aspecto dos retornos. Eu xa o expliquei por activa e por pasiva o pleno pasado, do pleno anterior. Creemos que Pontevedra está moi ben situada nun campo de futuro e atractivo, ademais, como é o da calidade urbana, a calidade de vida. Este é un grande activo de Pontevedra e temos que aproveitar rápido e a fondo. Entendo tamén que sería un erro histórico desaproveitar esta oportunidade de futuro. Eu tamén lamento, non? Porque nunca contei coa súa colaboración. Pero non perdo a esperanza. Eu nunca perdo a esperanza, aínda que me está poñendo moi difícil, non? E o único que estou comprobando é que vostede odia o modelo urbano de Pontevedra, deixouno moi claro, ademais, o outro día. Usted é máis los seus, non? No auditorio da banca, ese que está tan limpio. E tamén comprobo que vostede perde o cu. Iso digo con perdón, pero non encaixaba outra palabra aquí, non? Con perdón da súa cara ou con perdón da cara dos presentes. E tamén, bueno, eso, que perde o cu por defender os intereses de Ence. De Ence. Como comprobaremos, ademais, en breve. Comprobaremoslo en breve, entón xa non se terá que sonrir. E logo remátolle con un dato comparativo. Dille, mire, o Concello de Pontevedra gastou máis, ou custáronlle máis aos veciños e veciños de Pontevedra os innumeráveis pleitos e recursos que presentou o Partido Popular que os desplazamentos para promocionar o modelo urbano de Pontevedra. E as cousas sonlle así, señor Moreira. E así actúa cada quen e alá cada un coas súas responsabilidades. Moitas grazas. Gracias, señor presidente. Eu xa lle dixen que a mí me parece ben que viaxe. Eu xa dixen hai varios anos que sempre pensei que era bo que o alcalde de Pontevedra vira mundo. Me parece ben, eu apoio as súas viaxes e agradecinlle
a invitación a ir a Bruselas, a invitación a ir a Dubai, pero eu son dos que considera que o máximo representante institucional dun concello é o alcalde. Eu considérome perfectamente representado, e creo que os veciños perfectamente representados coa súa presencia, porque o alcalde é o representante institucional. E agradezo a invitación, pero sentíme perfectamente representado por vostede e alegreime porque recibir ese premio. Solamente lle estou preguntando pola senda institucional que mantivo e por que non aproveitou eso para traer cousas interesantes para Pontevedra. Son viaxes, señor Lores, cusa utilidade pública vostede sigue sen explicala. Como que fixo a Barcelona os primeiros días de agosto do ano 2013, 3 días, nun hotel de 4 estrelas, pagado por Juan Pueblo, 160 euros a noite os primeiros días de agosto. Todavía hoxe seguimos sin saber a que foi vostede a Barcelona. Que asenda institucional tiña vostede ali, porque non o aclarou, non? Eu teño aquí as facturas, se as quere ver. Os en Pontevedra, señor Lores, a verdade é que salimos á rúa e non se colle na rúa, coa cantidad de xente que hai que ven de Dubai, de Bexa, de Rinconá, de Torrevieja, de Bruselas, vamos, parece unha torre de Babel, todo o mundo pelesándose por crear industria en Pontevedra, por atraer investimentos gracias ás súas viaxes. Isto é un non parar, e que non se colle. Todos os días do ano quedamos sin cobertura telefónica porque os repetidores de telefonía móvil non dan abasto de tanta xente que hai despois das súas misións comerciais. Son viaxes, señor Fernández Lores, que o seu coste e a súa utilidade os veciños a descoñecen. E hai que facer un esforzo pola transparencia. Isto non significa nada malo. Creo que é positivo rendir contas de que se fai, de que a xenda institucional se mantén, de que contactos se manteñen. Vostede criticou aquí ao presidente da Xunta cosas viaxes. Bueno, pois vostede pode consultar a xenda do presidente e ver que encontros, sí, todo o mundo pode consultar, e ver que encontros mantivo, con quen se reuniu, de que falaron, e logo, ao final, o presidente, cando ven a Galicia, de volta, chámano ao Parlamento ou un responsable da Xunta e vai a dar contas ao Parlamento de que se fixo en cada viaxe e que contactos se mantiveron. Eu voto de menos esa transparencia súa aquí. Non quero dicir nada malo, non sospeito nada de que fixera vostede por aí, pero a verdade é que non rinde contas, non explica con detalle que de interesante para o futuro de Pontevedra e para o principal problema de Pontevedra teñen esas viaxes. É o que lle estou eu pedindo explicación, non o estou acusando de nada, senón simplemente pedindo explicacións. Tócame pedirlle explicacións porque estando na oposición sabe vostede, ou debería saber, despois de 27 anos de concelleiro e 16 anos como alcalde, que a oposición está para fiscalizar e preguntar ao goberno. Isto non lle debería parecer a vostede mal. Os veciños de Pontevedra reclaman cada vez maiores cotas de rigor e transparencia no funcionamento da administración e do labor diario dos poderes públicos. E os alcaldes, señor Fernández Lores, deben ser un exemplo de compromiso no cumplimento dos valores de austeridade, de autoexixencia, de transparencia e de confianza nas institucións que representan. Por eso, nós pensamos que as viaxes institucionais deben constituir unha oportunidade para impulsar os fluxos comerciais e promover dinámicas de intercambio económico e promoción exterior da cidade, de toda índole, non? E por eso, eu, se quero tomar nota de algunha idea, eu podo dicir que nós imos propoñer e mantemos o compromiso de aprobar un código ético institucional que estableza os criterios básicos para a regulación das viaxes oficiais tanto do alcalde como de membros do goberno do Concello de Pontevedra. E esas viaxes estarán rexidas por diversos criterios. Se quere tomar nota, pode tomar nota. Eu digo algúns, mire, por exemplo, criterio de necesidade e proporcionalidade, criterio de integridade, criterio de responsabilidade, criterio de economía, procurando sempre o menor gasto posible e, sobre todo, criterio de transparencia. Ofreceremos un compromiso de máxima transparencia tanto na organización e desenvolvemento do acto, dos viaxes, como nos seus resultados. Eu defendo a labor que debe manter un alcalde como embaixador comercial. Iso é o que agardarían os veciños, pero vostede utiliza isto como vía de escape, como vía de fuxir de Pontevedra. Vostede me fala dos viaxes do coche daqui. Eu non lle pregunto por esas viaxes, nin polas que mantén por dentro de Galicia, como esas que iba a Santiago, que lles invitaban a un partidos de baloncesto ou a comer, que, por certo, sigo sin saber que a xenda institucional tiñan esas viaxes, pero demasiado tarde xa para explicalas, non? Si o que vostede quería era viaxar gratis, equivocouse de sitio, tiña que presentarse non a unha alcaldía, senón a unha axencia de viaxes, señor Fernández Lores. E vostede, cada vez que abra a boca, opinamos nunha mentira, porque acaba de dicir aquí que foi a Torrevieja e que non lle custou nada. Pois para non custar nada, a nosotros nos la han colado, porque aquí hai unha factura das viaxes da viaxe a Torrevieja, do Hotel Fontana, Plaza, Alicante, Torrevieja,
960 euros, isto pagou o Concello, o sea, pregunte a ver porque mellor pagamos 2 veces a viaxe, pagou a Dirección General de Tráfico, estamos la pagando nós. E non conforme con eso, vostede, outra cousa que non explica, e ainda por riba vostede cobrou dietas, señor Fernández Lores. Teño aquí a resolución. O señor Fernández Lores cobrou gastos de manutención, cobrou 180 euros con 29. Non pasa nada, está regulado. Pero non me diga vostede aquí que isto é gratis. O sea, é un exemplo, xa non quero mirar máis viaxes porque vou non pillar en todas. Entonces, non tería vostede que poñerse colorado ahora mismo se publicara cada vez que fai un viaxe, mire, isto costou tanto, fixen isto, tungo fulano, con mengano, con tal institución, e consegui un compromiso de que van firmar un convenio con nós e facer unha inversión en Pontevedra. Non pasa nada. Pero, xa le digo, unha viaxe que puntei, pero vamos, se me poñen a mirar todas do listado que lle comentei antes, seguro que pillo máis. O sea, cobrou a viaxe, pagou a viaxe, e por riba vostede cobrou dietas. Non pasa nada, está regulado, pero hai que recoñecelo. Non pode vir vostede aquí a mentir e decir que non lle costou un euro ao Concello. Eso é o que deslegitima a labor política hoxe en día, a pérdida de confianza dos ciudadanos de Pontevedra. Por eso hai que ser transparente. E vostedes parece que non se preocupan polo tema do emprego. Eu creo que estas viaxes teñense que utilizar, aparte de para a promoción turística, que é importante, pero coa que creo que debería vostede contar coa responsable de turismo, en quen vostede delegou as competencias en materia de turismo, porque se un delega ten que ser receptivo e dar responsabilidade e confianza a esa persona. Pero ao marxe deso, eu creo que se teñen que plantear como misións comerciais, porque vostede ten que actuar ou debería ter actuado como un embaixador, como un director comercial de Pontevedra. E a realidade é que, insisto, non me parece mal que viase, pero que vostede viase, pero non vemos o rendimento. Pontevedra non percibe ese rendimento, señor Fernández Lores. Isto digo yo en serio, coa man no corazón. Creo que debe ser máis responsable, ser máis transparente e, desde logo, explicar aos veciños, punto por punto, que se fai en cada viaxe e en que lle pode beneficiar os veciños de Pontevedra esa viaxe, porque só así se conseguirá recuperar a confianza dos veciños. Nada máis e moitas gracias. Onde non viaxo eu é a Suiza, señor Moreira. Eu non viaxo. A Suiza non viaxei nunca. Eu creo que se tuvera un pouco de mínima decencia, debería estar caladiño. Ahora, volvendo ao mismo. Usted o que leva mal, pero mal, é que Pontevedra sea un referente. Levo malísimo. Bueno, encaixa perfectamente con ese odio, porque eu creo que ten odio, que ten xenreira, que ten destila bilis. O seu expresidente do goberno diría aquelo de andan rumiando el rencor por las esquinas, ¿no? Usted destila todo eso contra o modelo urbano de Pontevedra. E no fondo é que non lle quere a Pontevedra. E busca calquera excusa para demostrarlo, non? Eu sempre acostumo a decir que a oposición ao modelo urbano está superada. Polo menos entendo eu socialmente, non? Pero vai ser que non, señor Moreira. Vai ser que non. E vou a ter que ratificar, que tampouco me importa, ratificar algunha vez, hai que ratificar, nunca sempre se acerta, non? E o señor Moreira, teño que ratificar, segue a estar frontalmente en contra deste modelo urbano do que todos nos sentimos tan orgullosos e polo que mayoritariamente, non quero decir, xa dixen que non todas as viaxes foran pagadas, non? A mellor me equivoquei nalgúnha, porque a verdade é que viaxamos tanto últimamente que me perdo, non? Pero mayoritariamente son invitacións para falar do modelo urbano. Eu nunca dixen que iba en misión comercial de ningún tipo. Vou en misión de promoción e proxección da cidade. Non fun a Dubai en visita de embaixada comercial. É máis, vostede sabe, por eso ademais me resulta desagradable decirlo, non?
porque sabe que estuvemos intentando facer algo así, non? Pero non se nos confirmaba a data, non se pode facer. Sabe perfectamente que chamei a turismo da Diputación, que falei para ver se coa Cámara de Comercio se podíamos facer unha misión comercial, e se me dixo que non daba tempo, que se utilizaban fondos europeos, que había que facelo con tempo suficiente e había que saber a data. E como yo comentei a usted así, entre nós, e ao final non pudo ser, por eso vostede, dunha forma marrulleira, saca isto ahora en pleno. Saco en pleno. Entón, o motivo principal foi a recibir un premio do que creo que a grande maioría dos pontevedreses se sinten orgullosos. Vostede non, señor Moreira. Vostede non. E se fora posible, ao mesmo tempo, levar algunha misiva. Estuvo a punto de cerrarse, por exemplo, coa universidade. Pero non se pudo cerrar. Se fora posible, hubiéramos feito. E como lle comento eso así, dunha forma absolutamente normal, usted aproveita eso. Aproveito para intentar sacar non se sabe que. Eu creo que non se sabe que. Porque o que se ten que poñer colorado é vostede. A mí non me pon usted colorado. A mí ponme colorado escoitar algunhas cousas. Porque teño vergonza allea. Vergonza allea. Me dá vergonza que un portavoz que debía estar defendendo esta cidade por encima de todo e sentirse orgulloso desta cidade, veña con estas marrullerías a un pleno. Pero alá usted, non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Señora Fernández Lores, vostede sigue sin contestar, sin explicar cal foi a senda destas viaxes. Vostede acaba de facer algo moi grave aquí, mentir abertamente, dicindo que unha viaxe non costou nada, e resulta que non só lle pagaron a viaxe, senón que hasta cobrou dietas. E vostede o oculta. Claro que se pon colorado, o disimula un pouco a color do xersei, pero vostede se pon colorado. Home, só faltaría que non se pusera colorado, porque a mí me avergonzaría que me pillaran unha desas. En todo caso, insisto, eu defendo esta cidade tanto ou máis que vostede cando vou por fora de Pontevedra. Tanto ou máis, porque estou orgulloso desta cidade. E vostede trata de meter medo dicindo que se ven o PP vai quitar a petrolización, xa lle digo que non. Se vostede estivera ao tanto do que dixen eu nos meus mítines últimos, dixen claramente que non só vou manter, senón que vou incrementar e potenciar a petrolización. Pero xa verá vostede como se fai unha petrolización programada, cun plan especial, na que todos os veciños poidan aportar cousas e podan estar informados, e non a golpe de decreto con nocturnidade e con represalias en moitos casos. Así non se fan as cousas. Saberá vostede como se fai unha cidade armónica a gusto de todos os veciños, sin que teñamos que estar a mitad enfrentados co outra mitade. Señor Fernández Lores, xa enseñarei moitas cousas de como se fai a cidade da bici, se aposta realmente pola bicicleta en Pontevedra. Vostede non foi capaz de 6 anos, si que solta pinceladas, pero nós non vimos a destruir nada, sino a mellorar o que está feito. Iso que lle quero dicir hoxe tamén. E vostede están sempre coa política do medo. Tamén, cando dicían que se iba a cobrar por ir ao médico, agora dicen que se vai cobrar por ir ao registro civil, están sempre coa política do medo. E os ciudadanos son parvos, danse conta de que hai novas xeracións de pontevedreses que queren facer as cousas de outra forma e dunha forma na que todos poidamos convivir en paz e estar informados e que poida haber participación. Pero ese é o tema do debate, señor Fernández Lores, é que vostede sigue sin explicarnos como fai misións comerciais, misións turísticas, sin levar consigo a responsable de turismo do Concello, sin contar con ela, e, insisto, os cidadáns a pé de rúa se preguntan, cando ven unha desas viaxes, bueno, e nós, en que nos beneficia isto? Que percibimos aquí? Nada, iso é que non se detecta, señor Fernández Lores. Por iso o que lle digo é que hai que explicar as cousas. E cando se fai unha viaxe, que as viaxes costan cartos, e acabámoslo de ver, o que hai que facer é explicar aos veciños, imos facer esta viaxe porque podemos obter isto interesante para Pontevedra. Pero que sea algo tangible, a min que me diga algo de isto vai ter moito retorno, dígame onde está o retorno. Eu non vexo o retorno, non? Evidentemente se menciona o nome da cidade, pero así, sin máis, non trae un retorno concreto. E nós o que velamos, polo que velamos é por mellorar as cousas, que haxa un retorno, que haxa empresas interesadas en vir a Pontevedra, que as empresas non coñezan Pontevedra, porque isto sí que me doi bastante,
que non coñezan Pontevedra por ser unha cidade hostil á industria. Isto non é positivo para Pontevedra e, desde logo, o problema do paro non o van a solucionar con ese tipo de políticas e moito menos tampouco non o van a aliviar con plans de emprego de 200.000 euros nos que descubrimos, porque tuvimos que descubrilo nós, que vostedes tamén o calaban, que levaban traballando casi 3 meses e cobraran 49 euros. Eu non sei se vostede sería capaz de vivir con 49 euros o trimestre. Isto foi un auténtico escándalo, unha vergoña, unha explotación e unha humillación de moitos pontevedreses. Por tanto, señor Fernández Lores, pense ben as cousas, non volva a mentir nun pleno, é algo bastante feo, sobre todo cando estamos falando de recursos dos cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Alguna... Non sei, agora pasamos a robos e preguntas, non? Alguna pregunta? Señor Abal, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. En todo caso, la vergüenza la siento yo por haberle escuchado hoy aquí meter en un pleno ante una interpelación del jefe de la oposición. Si usted se enterase de algo, señor Lores, debería saber que este concejal es el que pide todas las facturas de sus viajes. No recuerdo ni una sola, y las tengo todas aquí, ni una sola en la que hayamos ido gratis, ni una sola. Hizo referencia antes a la de seguridad vial, le pagamos el hotel y el avión para que viniera a Pontevedra. A Francesco Tonucci le pagamos el hotel y el avión. Incluso en Roma, ustedes, nosotros, le pagamos la traducción, 700 euros por la traducción. Usted ha mentido aquí en el Pleno a todos los pontevedreses. Con todo, no se le ha escapado una, se le han escapado todas. Y ahora voy a la pregunta, señor Lores. Sí, señor Vara, la pregunta va por usted, ya que ha hablado. Haga o favor de facer a pregunta, va. Mire, señor Vara, ¿puede explicarnos con detalle cuánto nos ha costado su magnífica gestión en el cruce de Benito Corval? Su magnífica gestión, ya van 2 empresas, 4 reformas. Esta no va a ser la última. Es tan difícil arreglar ese cruce, señor Vara. ¿Lo va a volver a arreglar? Moitas gracias. Bueno, pois o que nos costou que esa rúa sexa a máis transitada da cidade por parte dos peóns, que estea sempre chea de xente e que nos pidan nas rúas colindantes facer o mesmo. Iso é o que nos costou. E vostedes iso levan moi mal. Levan moi mal desde o principio, levan mal e siguen levando mal. Teñen aí unha especie de trauma infantil ou rabieta infantil con este tema, pero a realidade é que a mí ninguén me pregunta pola rúa sobre este tema, a ninguén lle preocupa. Vostedes están un pouco, eu creo que, obsesionados coa cuestión. Pero a realidade é que a rúa, cun investimento, teño que decir, bastante modesto, cambiou completamente, está chea de xente, está de bote en bote, e xa lle digo, nos comerciantes das rúas do lado queren que fagamos o mesmo. Por lo tanto, con isto queda todo dito. Moitas gracias, señor Bará. ¿Alguna outra pregunta? Señor Fernández, ten a palabra. Moitas gracias, bos días. Si, a miña pregunta, señor alcalde, polo complexo deportivo de Campolongo, máis que como concelleiro, casi fago a pregunta como usuario diario, xa que as instalacións están nun estado lamentable e tanto todos os usuarios que estamos ali todos os días estamos vivindo situacións pois un pouco de incertidumbre e gustaríanos saber cal é o futuro que nos depara aos usuarios, porque as cuotas son sempre as mesmas e os servicios que se nos ofrece son cada vez peores, en peores condicións. Non hai día no que haxan 3 ou 4 máquinas estropeadas ou estamos mirando na piscina como se está desconchando o tellado. Eu quería saber cal é o futuro que nos depara aos usuarios das piscinas de Campolongo. Moitas gracias. Moitas gracias. Non sei por que me pregunta a min eso. Eu creo que o razonable é que lle conteste o señor concelleiro de Deportes. Sí, bueno, usted é o alcalde, usted sabrá que ten que contestar. Sí, señor. Entonces, ante a duda, se fora unha personiña diría que sea por moitos anos, pero eso non ten que ver coa xestión das piscinas, vale? Moitas gracias. Espero que non sean por moitos anos a estado das piscinas. Bueno, usted xa sei que o espera, pero... No, eu non espero eso como usuario, por suposto que non, señor alcalde. Quere vostede contestar? Yo lle contestamos por escrito, máis lentamente. Haberá unha xunta rectora do Instituto Municipal de Deportes donde se informará de como está a situación e os pasos que se van a seguir. Moitas grazas. Algúna outra pregunta? Non hai preguntas. Algún rogo? Non hai rogos, polo tanto, moitas grazas. Levanta a sesión.